Bo día a todas e a todos. Imos iniciar esta sesión da Comisión Terceira de Economía, Facenda e Orzamentos, para o que lle prego, por favor, o señor secretario que lea a lista de membros da Comisión a efectos de quórum e sustitución. Gracias, bo día. Juan Manuel Casares Gándara, María Elena Espinosa Mangana, Ramón Tomás Fernández Alfonso, Miguel Fidalgo Iglesias, Julio García Comesaña, Patricia García González, Patricia Iglesias Rey, Óscar Insualema, Armando Ojea Bouzo, José Alberto Pazos Couñago, Rosana Pérez Fernández, Noelia Pérez López, Brais Roanova Vilas Boas, Cristina Sanz Arias. Cuando a mesa presente hai quórum. Muchísimas gracias, secretario. Pois damos comezo a comisión e para esas sin máis pois procedemos a cumprir coa orde do día empezando polo punto 1 coa comparecencia do secretario xeral técnico do Tesouro por petición propia para dar conta do envederamento da Comunidade Autónoma de Galicia ao peche do exercicio de 2024, para o cal doulle a benvida a esta comisión, señor Cabañón, e sin máis, pois, xa lle dou a palabra. Moi ben, moitas gracias, señor vicepresidente. Moi bons días a todos e a todas. Efectivamente, comparezo no Parlamento para dar conta da situación da débeda, do endebedamento da Comunidade Autónoma de Galicia. Unha vez acaban de coñecerse os datos de peche do ano 2024, que, como ben seguro coñecen, se publicaron recentemente o pasado luns polo Banco de España. Datos que unha vez máis ponen de manifesto que dentro dun contexto generalizado de forte endebedamento nas administraciones públicas, Galicia é unha comunidade autónoma ou é a comunidade autónoma que menos aumentou o seu volume de débeda nestes últimos 15 anos. Datos que, unha vez máis, ponen de manifesto que Galicia continúa unha senda descendente de reducción dos seus ratios, dos seus índices de endebedamento, unos ratios de débeda que se atopan entre os máis baixos das comunidades autónomas. E datos que, en definitiva, ponen de manifesto que Galicia é unha comunidade autónoma responsable, unha comunidade autónoma prudente na xestión do endebedamento e que, evidentemente, non ten na débeda un problema de sustentabilidade financeira. Son cuestións que non só, digo eu, non só decimos desde o Goberno de Galicia, sino incluso o día de onte o gobernador do Banco de España alabou a xestión financeira, a situación das finanzas da Comunidade Autónoma de Galicia. A miña intervención xirará basicamente en torno a tres aspectos, ou en torno aos aspectos da súa estruturación, en torno a tres apartados. En primeiro lugar, centrareme na situación e evolución recente do endebedamento da nosa comunidade dentro, como comentaba antes, do contexto xeral da débeda das administracións públicas e, en particular, en especial, da débeda das comunidades autónomas. Un segundo apartado onde falarei máis polo miúdo das características máis relevantes da débeda da nosa comunidade autónoma, da estrutura da carteira da débeda da Xunta de Galicia e como está afectando a mesma a suba dos tipos de xuro que estivemos nestes últimos 3-4 anos. E, finalmente, un último punto relativo á execución do programa de endebedamento 2024, unha vez tamén se ha pechado o exercicio, tamén tendo en conta que tamén acaban de facerse públicos, acaban de sair os datos de execución orzamentaria do exercicio pasado. Empezando polo primeiro de los apartados, polo primeiro de los puntos, e como seguro vostedes coñecen, a actual normativa sobre estabilidade orzamentaria, tanto a nivel europeo como estatal, concentran a súa atención no endebedamento do sector público consolidado. É o que se denomina endebedamento, débeda en termos SEC ou débeda en termos de protocolo de déficit excesivo. Nos que se inclúen, además da débeda propia da administración,
a do resto de entidades, organismos, sociedades que, dependendo de dita administración, non se financian mayoritariamente con ingresos comerciales e se clasifican, polo tanto, como administracións públicas. Baixo esta premisa, a débeda global do conxunto das administracións públicas en termos SEC acadou a 31 de decembro de 2024 un volume de 1,62 billóns de euros. 1,62 billóns de euros. Evidentemente, esta cifra é a máis alta da serie histórica e supón un incremento do endebedamento de 46.000 millóns de euros, un 2,9% con respecto ao peche do exercicio anterior. Por subsectores, tan só as corporacións locales reducen o seu endebedamento, mentres que tanto a Administración do Estado, onde se inclúe o que é a propia Administración Central e a Administración da Seguridade Social, como as comunidades autónomas incrementan a súa débeda. En concreto, a Administración Estatal incrementa a débeda en casi 35.000 millóns de euros e as comunidades autónomas en 10.700 millóns de euros. En termos relativos, que como vostede tamén seguro que coñecen, o indicador que de xeito oficial se toma como referencia para medir o endebedamento público e facer comparacións entre territorios de diferentes tamaños e diferentes niveis, o PIB, aínda que tamén é habitual utilizar outros parámetros como a poboación ou como parámetros máis financeiros como ingresos corrientes ou aforro bruto. Así pois, en termos relativos, en termos de PIB, a débeda pública representa o 101,8% do PIB de España, isto é, 3,3 puntos porcentuais inferior ao ratio rexistrado no 23. Porén, a pesar deste descenso, motivado basicamente polo crecimiento nominal da actividade económica como consecuencia da elevada inflación, España continúa a ser un dos países europeos que presentan maiores niveles de débeda pública, por detrás de Grecia, Italia e Francia, e cun nivel similar a Bélxica. Esta é unha preocupación compartida por diferentes organismos, tanto nacionais e internacionais, tanto a IREF, a Comisión Europea ou a OCDE, e, de feito, sin ir máis lonxes, a OCDE recentemente, no seu informe de débeda, alertaba da vulnerabilidade das finanzas públicas en España. Por sus sectores, todos reducen este índice de débeda, este índice en relación ao PIB. En termos de débeda per cápita, que como comentaba anteriormente, é outro dos parámetros habituais para medir a débeda, en ese exercicio teórico que supón dividir o volumen de débeda entre o número de habitantes, a cada español, por lo tanto tamén a cada galego, lle toca neste reparto 33.031 euros, incrementándose ao longo de 2024 en 629 euros. Polo que se refire ás comunidades autónomas, a súa débeda conxunta acadou no ano 24 os 333.977 millóns de euros. Isto é, como comentaba antes, 10.735 millóns de euros máis que no peche do ano 23, un 3,3% máis. Porén, e polo que respecta a nosa comunidade autónoma, a débeda pública galega acadou un volumen de 11.936 millóns de euros, o que supón unha reducción de 234 millóns de euros con respecto ao peche do exercicio anterior. Deste xeito, a débeda pública galega tan só representa o 3,55% do total da débeda do conxunto das comunidades autónomas. Este é un dato moi interesante, un dato moi importante, porque supón o mellor dato de toda a serie histórica, que comeza no ano 1994. Isto é, nunca a débeda galega pesou menos no conxunto de España como agora. Hai que lembrar que o peso de Galicia por PIB está ao redor do 5,2% ou por población do 5,5%. E repito, o peso da débeda sitúase no 3,55%.
casi 2 puntos de diferencia con respecto ao PIB e 2 puntos con respecto ao peso poboacional. Descendendo ao detalle por comunidades autónomas, a maior parte do endeudamento corresponden ás comunidades autónomas de maior tamaño. Cataluña, Valencia, Andalucía, Madrid concentran o 68% do endeudamento autonómico. En 2024, 5 comunidades reduciron en términos de volume a súa débeda. Cantabria, Baleares, Asturias, Navarra e, como dixen, Galicia. En concreto, Galicia é a comunidade que en maior importe reduciu a débeda. Repito, 234 millóns de euros. En termos de PIB, que, como comentaba anteriormente, é un indicador que, de xeito oficial, se toma como referencia para medir o endeudamento público, porque, obviamente, estos 11.900 millóns de euros de débeda de Galicia non é o mismo que a tivera Galicia, ou que a ten Galicia, que a tivera Cataluña ou Extremadura, pois, en términos de PIB, a ratio de débeda de Galicia se sitúa a peche de 2024 no 14,5% do PIB da comunidade, fronte ao 21,1% da media autonómica. Estamos a falar dun descenso de 1,2 puntos porcentuais con respecto ao ano 23, no caso de Galicia, e de 0,6 puntos no caso da media das comunidades autónomas. En este punto vou a determe un momentiño porque entendo que hai varias cuestións interesantes a comentar. En primeiro lugar, a débeda de Galicia é de 6,6 puntos menor que a media das comunidades autónomas. 6,6 puntos. É certo que moitas veces estes datos estes datos de 6,6 puntos, falamos de 6,6 puntos e non lle damos moita importancia. Pero se facemos un fácil exercicio de converter estes puntos en millóns de euros, a cosa cambia. Estamos a falar do entorno de 5.400, 5.500 millóns de euros menos de débeda que a media do conxunto das comunidades autónomas. 5.500 millóns de euros menos. 1.500 millóns máis que a famosa quita de débeda que seguro que hoxe tamén sairá no debate. 1.500 millóns máis que esos 4.000 euros de débeda que o Ministerio propón. Débeda esta sí que non vai a ter que pagar estos 5.500 millóns de euros de débeda menos que temos, non vai a ter que pagar ningún galego, non vai a ter que pagar ningún español, porque é débeda que Galicia non emitiu, que Galicia non formalizou, co consiguiente aforro de xuros nos orzamentos de cada ano. Se tamén hacemos un fácil exercicio de multiplicar estos 5.500 por tipo de xuro medio da carteira da débeda, 1,55, estamos a falar de un aforro anual de 85 millóns de euros. Aforro efectivo de 85 millóns de euros a ano. Por outra parte, o dato do 14,5% indica que estamos nun nivel de endebedamento por debaixo dos niveis do ano 2012. Tan só 4 comunidades autónomas teñen un nivel de débeda hoxe inferior a que tiñan no ano 2012. Canarias, Baleares, Navarra e Galicia. E, por último, e tendo en conta a evolución deste indicador nos últimos anos, a ratio de débeda segue unha clara tendencia descendente, que vai a continuar nos vindeiros anos e que, polo tanto, alcanzará próximamente ese obxectivo do 13% que marca a Lei de Estabilidade. De xeito individual, se analizamos a situación de cada comunidade autónoma, todas as comunidades autónomas, agás Murcia, reducen o ratio de débeda sobre PIB ata situarse no dito 21,1%. Galicia é a quinta comunidade cunha maior reducción en términos de PIB. Se introducimos a variable poboacional, a débeda media por habitante, por
por habitante en España ascende a 6.870 euros. As comunidades de Valencia, Cataluña, Murcia, Castela-A Mancha e Aragón están por riba da media. No caso de Galicia, a débeda per cápita sitúase nos 4.396 euros por habitante, por galego. Isto é, 2.374 euros menos que a media das comunidades autónomas. Tan só 3 comunidades están por baixo neste parámetro: Navarra, Asturias, Canarias e despois xa ven a nosa comunidade. Evidentemente, neste ratio Galicia tamén reduce 2024 xuntamente con outras 5 comunidades autónomas. Pasando ao segundo dos puntos que quería comentar, o tema da estrutura da carteira da débeda, e como comentaba ao inicio da miña intervención, a débeda en termos consolidados non só inclúe a débeda da propia Administración Xeral da Comunidade, sino tamén a débeda das universidades localizadas no seu ámbito e a débeda de aqueles organismos, axencias, empresas e sociedades dependentes da Comunidade Autónoma de Galicia que se clasifican como administracións públicas. Neste aspecto, a Xunta de Galicia leva desde hai anos unha política de transparencia e de non dispersar o seu endebedamento nas empresas públicas, senón concentralo na Administración Xeral da Comunidade, o que redunda nunha maior eficacia ao permitir unha reducción dos custos financeiros. Neste sentido, o 99,7% da débeda consolidada de Galicia está concentrada na Administración Xeral, que, de facto, é o único emisor de débeda da comunidade. A día de hoxe, sociedades como a Sociedade Pública de Investimentos, como Xestur ou como a Compañía de Radio e Televisión de Galicia, que hai anos tiñan un importante volume de débeda, non teñen ningún tipo, a día de hoxe, de débeda bancaria. Tan só presentan de débeda de xeito residual o IGAPE, un préstamo BEI, en concreto, e a Universidade de Santiago de Compostela. A maiores, fora do perímetro de consolidación, a débeda das empresas públicas que se financian maioritariamente con ingresos comerciais é igualmente residual, 13,8 millóns de euros, e tan só representa o 0,1% da débeda total da nosa comunidade autónoma. Polo que se refiere á estrutura da carteira de débeda, a estrategia desenvolvida por la Xunta de Galicia nos anos anteriores permitiu ir modulando unha estrutura protexida a medio plazo do impacto derivado do endurecemento dos tipos de xuro. No ano 22, cando se produce o cambio de ciclo da política monetaria por parte dos bancos centrais, o 92% da débeda da Xunta de Galicia estaba formalizada a tipo de xuro fixo, o que permitiu reducir o risco derivado da suba de tipos de xuro. Entre xuño do ano 22 e setembro do ano 23, como vostedes coñecen, o BCE sube os tipos de xuro en 450 puntos básicos. Pasa do menos 0,50 ata o 4%. Me refiro ao tipo de depósito. Tipo que mantén hasta xuño de 2024, cando comeza a suavizar esta política monetaria. Actualmente, o tipo de depósito está no 2,50% tras a baixada recente do pasado mes. Neste período, repito, o tipo de xuro da Xunta de Galicia increméntase en 93 puntos básicos, frente aos 400 puntos básicos de suba de tipos de xuro por parte do Banco Central Europeo. Con datos de peche de 2024, o 85% da carteira de débeda permanece a tipo de xuro fixo e o 15% a tipo variable. Por outro lado, o alargamento da vida media da carteira realizada nos anos precedentes reduciu a porcentaxe de débeda que ten que refinanciarse nos próximos exercicios. Por instrumentos de financiamento,
o 58% da carteira de débeda está formalizada mediante préstamos bancarios, tanto con entidades financieras como con organismos multilaterais, básicamente co Banco Europeo de Investimento e con Banco de Desenvolvemento do Consello de Europa. E o 24% mediante bonos. O mecanismo de facilidade financiera demandado por Galicia para as comunidades autónomas cumpridoras como alternativa ao Fondo de Liquidez Autonómica supón o 18% da débeda a peche do ano 24. Hai que lembrar que desde o ano 2015, no que se implanta o Fondo de Facilidade Financiera cun tipo de xuro ao 0%, ata o ano 2019, en que cambian estas condicións financeiras, a comunidade financiou as súas necesidades a través deste fondo. A partir do ano 2019, que, como digo, se modifican as condicións financeiras dos mecanismos de liquidez do Estado, esta fonte de financiación foi perdendo peso na estrutura da carteira de débeda da Xunta de Galicia ata cadar actualmente, como decía, o 18%. Polo que se refire ao financiamento sustentable, en 2020 a Xunta de Galicia foi unha das primeiras comunidades autónomas en aprobar un marco de financiamento sustentable coa finalidade de vincular o programa de medramento con proxectos verdes e sociais. En términos financeiros, ademais, o recurso ao financiamento sustentável permite ampliar a base investidora o que repercute na mellora dos custos financeiros. Deste xeito, dende o ano 2020, a Comunidade Autónoma de Galicia formaliza unha parte cada vez máis significativa en formato sustentable, a través de préstamos e emisións de bonos tanto verdes como sociais. A día de hoxe, o 29% da carteira está vinculada a este tipo de proxectos. E para finalizar, el último dos apartados que quería comentar, que era a execución dun programa de endebedamento 2024. Neste exercicio pasado, as necesidades de endeudamento ascenderon a 1.407,75 millóns de euros, que se corresponden cos vencementos da débeda do exercicio, máis o importe para financiar a devolución adiada das liquidacións negativas dos anos 8 e 9. Para atender estas necesidades de financiamento, formalizáronse 10 préstamos bilaterais, tanto con entidades financeiras como co Banco Europeo de Investimento, e unha emisión de débeda pública. O 73% do programa de endebedamento do ano 24 formalizouse en formato sostible e a vida media das operaciones foi de casi 7 años. Analizando os resultados da execución do programa en términos de custes financeiros, obsérvase unha moderación no custe das operacións formalizadas en 24 en comparación co ano anterior, como consecuencia da reducción experimentada nos tipos de xuros froitos do cambio de ciclo de política monetaria por parte do Banco Central Europeo. Deste xeito, o custe medio das operacións formalizadas ao longo de 24 ascendeu ata o 3,13% fronte ao 3,78% do ano anterior, o que supón unha reducción de 65 puntos básicos. Como comentaba anteriormente, a pesar do forte incremento que experimentaron os tipos de xuros a partir do ano 2021, a estrutura da carteira da débeda da Xunta de Galicia permitiu suavizar o impacto derivado do endurecemento destas condiciones financeiras, como explicaba anteriormente, e, así, o custo medio da carteira de débeda mantense en parámetros moi contidos, finalizando o ano 24 no 1,55%. Termino. En relación con gastos financeiros incurridos no ano 24, é preciso lembrar a incidencia que tuvo nos mesmos o retraso por parte do Goberno de Estado na actualización das entregas a conta do sistema de financiamento autonómico, cuyos importes non se regularizaron ata o mes de setembro. Esta situación provocou tensións de liquidez na tesorería da Comunidade Autónoma que a Consellería tivo que facer fronte mediante a disposición de pólizas de tesourería, pólizas de crédito que supuxeron un custe financeiro de 10 millóns de euros. Como ven denunciando reiteradamente o Consello de Facenda, esta situación se está a repetir neste exercicio 2025,
Cada mes que pasa, sen que se actualizan as entregas a conta, Galicia está a recibir máis de 127 millóns de euros menos do que lle corresponde. E no caso de que a actualización das entregas do 2025 se produzca como se produzo no exercicio pasado, estímase que o custo financeiro que deberá asumir a Xunta de Galicia superaría os 14 millóns de euros. As demais cuestións que quería comentar, pois, no seguinte turno. Moitísimas gracias, señor Cabaño. Lembrolle que ten despois 2 turnos máis, co cual pode responder pois as inquietudes que teñan os grupos e tamén poderá tamén pois aportar calquer outro dato que considere oportuno. E agora a ronda dos grupos parlamentarios, para o cual pois ten a palabra polo Grupo Parlamentario do Partido Socialista a señora Espinosa Mangana. Gracias, presidente. Bos días a todos e a todas. Benvido, señor Cabañó. Eu agradezco a cantidad de datos e información que hoxe nos trouxo hasta aquí, pero creo que cando este empeza a falar, que fala de 3 apartados que vai a tratar, creo que hai un que de máxima actualidade que falta na súa comparecencia e que, dentro do noso punto de vista, sería o principal, que é a condonación da deuda. Pero, bueno, en calquer caso, eu sí falarei dese tema. E saberá mellor que a min que os datos da débeda pública galega no ano 24 da que veu a dar conta nesta comparecencia non se poden illar, por un lado, da tendencia da débeda pública nos derradeiros anos no que o goberno galego do Partido Popular está na Xunta de Galicia, pero tampouco, por outro lado, se pode illar da evolución da deuda pública a nivel nacional relacionada co Produto Interior Bruto. E deste xeito, dúas matizacións moi relevantes que deixan en saco roto que o goberno galego saque peito dos bons datos da evolución da débeda pública en Galicia do ano 2024, porque, segundo os datos oficiales, por unha banda, a débeda pública de Galicia aumentou escandalosamente desde que o Partido Popular asumiu o goberno da Xunta de Galicia no ano 2009. Nese ano, a débeda situábase en 3.927 millóns de euros. No terceiro trimestre do ano 24, a débeda alcanzou os 12.153,79 millóns de euros, representando un 15% o redondeo as cifras do Produto Interior Bruto galego. Este incremento supón que a débeda se triplicou desde o ano 2009 cun aumento do 208%. Está claro, señor Cabañó, que a imaxe de vos xestores do Partido Popular que usted tratou de transmitir hoxe aquí cai como un castelo de naipes. En resumo, a débeda pública galega non disminuiu desde que o Partido Popular está na Xunta de Galicia. Pola contra, experimentou un incremento intolerable durante ese período. Por outra banda, segundo os datos publicados polo Banco de España, hai escasos días, o 31 de marzo do ano 25, a débeda pública cae máis de 3 puntos no ano 24 hasta o 101,8% do Produto Interior Bruto. E o Banco de España confirma que, a pesar de crecer 45.000 millóns en cifras absolutas, a taxa situouse por baixo do 102,5% previsto polo Goberno de España. No plan fiscal estrutural a medio plazo remitido a Bruselas, o Goberno de España estimaba que o cociente de débeda sobre o Produto Interior Bruto baixase o 102,5% no ano 24, aínda que finalmente a taxa logrou situarse por baixo desa previsión, como dixen, no 101,8% do Produto Interior Bruto. Polo tanto, a evolución da tendencia á baixa da débeda pública en términos comparados co Estado, por certo, nun maior porcentaxe que a galega, contaxe a evolución da deuda galega puntualmente neste ano 2024. Por lo tanto, señor secretario xeral, as argumentacións que usted deu na súa intervención desde o noso punto de vista están sesgadas, xa que a pesar deste descenso puntual que se produce no ano 24, é importante considerar a evolución histórica da débeda e o descenso a nivel comparativo co Estado e con outras comunidades autónomas con referencia ao Produto Interior Bruto e non somente nunha fotografía moi puntual. En resumen, inda que a débeda pública de Galicia, insisto, experimentou unha reducción no ano 24,
a tendencia xeral desde o ano 2009 amosa un incremento inasubible. Por outro lado, e aquí creo que é un pouco onde usted debería entrar, si a información é exacta, o 21 de abril, o conselleiro de Facenda, o señor Corgos, vai a ter unha reunión moi relevante ca ministra de Facenda, ca señora Montero, para tratar o asunto da quita da débeda pública galega. E é o que decía que eu notei en falta na súa comparecencia. E eu quero aproveitar, sí, esta comparecencia para darlle argumentos que, desde o noso punto de vista, debería ter a Xunta de Galicia en conta no momento que teña esa reunión. E como levamos dicindo os socialistas de Galicia, nos 2 derradeiros plenos celebrados neste Parlamento, a posición do señor Rueda ca quita da débeda resúmese no refrán que decimos nin arre, nin xo, nin frío, nin quente, aínda que no último pleno do 26 de marzo o Partido Popular votou en contra da iniciativa do noso grupo para que o Goberno galego aceptase a condonación de 4.000 millóns de euros da débeda pública galega. A quita da débeda ofrecida polo Goberno de España para as comunidades autónomas de réxime común supón para Galicia a condonación de 4.000 millóns de euros e, curiosamente, Galicia é das comunidades autónomas máis beneficiadas, non como está a decir sempre o Partido Popular, que é Cataluña. E non, polo tanto, é un modelo aséptico, non é un modelo feito á medida de Cataluña. E Galicia está por riba da media da condonación das comunidades autónomas, polo tanto, é das máis beneficiadas nese cómputo do Estado. E negarse a quita porque outros tamén están beneficiados é egocéntrico, pero que hai que ter tamén en conta que o señor Feijóo pode ter unha papeleta o futuro moi complexa, cando teña que pôr encima da mesa todos os intereses contrapostos das comunidades autónomas, e aí xa veremos o que pasa e o tempo non lo dirá. E os socialistas de Galicia estamos o 100% seguros de que o señor Rueda acabará por aceptar esta quita dos 4.000 millóns de euros por unha razón simple e de sentido común, que todos os galegos e as galegas entenden. É boa para Galicia, beneficia o noso país e nesto non temos ningunha dúbida. E menos débeda pública, señor secretario xeral, o sabe perfectamente, son menos xuros que terá que pagar o goberno galego. Menos débeda pública implica menos risco financiero no endeudamento de Galicia e menos débeda implica máis capacidade de gasto futuro no estado de benestar. 3 razóns sinxelas de entender para que acepten sí ou sí esta condonación. E aquí sí que deberían aplicar o do que ustedes falan sempre, ese sentidiño común. Por iso, hoxe, toca facer memoria para saber de onde vimos cada quen e lembrar cales foron as posicións do Partido Popular ao longo do tempo e que evidencian os bandazos e o absurdo e a confrontación do sistema cando non se está gobernando en España. Porque alá, por o ano 2010, cando se aprobou o sistema financiero autonómico, o Partido Popular decía o novo modelo de financiación responde ás necesidades personales do presidente e a súa debilidade parlamentaria e a necesidade de contentar aos seus socios en Cataluña. Isto seguramente lle soa, pero eu lle pregunto, se era tan perverso aquel sistema de financiación autonómica, por que non cambiou o señor Mariano Rajoy? Non nos olvidemos que ele estuvo gobernando desde decembro do ano 2011 hasta xunio do ano 2018. Por lo tanto, aquí estamos falando dunha condonación de deuda que tampouco se pode ver aillada dese sistema de financiación autonómico. Pero eu creo que a verdade é outra. A verdade do Partido Popular non é pensar en términos económicos, non é pensar en Galicia, é pensar en destruir e confrontar e calquera iniciativa, inda que sepan que é boa po interés xeral, como é a condonación da deuda, non se acepta porque veña da man dos socialistas. Eu que non sei se estou con tempo ou non, señor presidente. Ainda lle queda un minuto. Vale. Pois eu vou, inda que sigamos na segunda comparecencia, quero rematar dicindo que a historia se repite, que é o mismo modo operando,
que sempre utiliza o Partido Popular, destrucción sin unha sola aportación e sin un posicionamento común coa quita da débeda pública. E o que é peor son seguidismos do señor Rueda antepondo o Partido Popular por riba do interés xeral. Como non me dá tempo, na segunda miña intervención, seguramente insistirei máis nas razóns que reforzan o que podemos aceptar, o que pode o Partido Popular aceptar esa quita de máis de 4.000 millóns de euros que ofrece o Goberno de España. Pero, insisto, sinto moito que nesta comparecencia cargada de números, que é normal, que así seña, non se fixera ningunha sola mención o que é a actualidade, que é a condonación da deuda e desta forma fuxir do que é a súa responsabilidade tamén nesta comparecencia e a responsabilidade da Xunta de Galicia. Nada máis e moitas gracias. Moitísimas gracias. Agora sí que se asustou perfectamente o tempo. E agora o turno do Grupo Parlamentario do Bloque Nacionalista Galego, para cal ten a palabra a súa voceira, a señora Presas Bergantiños. Grazas, señor presidente. Tentarei eu tamén axustarme. Benvido, señor Cabaño, a esta comisión. Desde o BNG, agradecidas e agradecido sempre cando o Goberno decide vir comparecer. Nos compartimos, ademais, que a cuestión da débeda é un problema moi importante para o noso país e, polo tanto, benvida sexa a súa comparecencia. Agora, tamén lle digo que na solicitude de comparecencia tamén podían ter posto directamente que solicitan vir comparecer para facer unha oda autocompracente a súa xestión da débeda que se axustaba máis á realidade do que nos contou hoxe, non? Eu teño a sospeita ou a intuición, non, de que máis que un repentino alarde de necesidade de dación de contas por parte do Goberno galego, veñen vostedes hoxe aquí cunha intención máis espuria, non? A súa campaña de propaganda das últimas semanas, dos últimos meses, na que nos queren convencer de dúas cuestións, non? O primeiro do que nos queren convencer é de que fixeron vostedes ben o que fixeron mal, realmente, que é a xestión da débeda, como de seguida explicarei, e a segunda, que hai un discurso sutil, a mí non me cabe dúbida de que na súa segunda quenda se centrará máis nesa cuestión de intentar convencernos que unha quita, que é unha oportunidade histórica para este país, realmente non é autoxustificar, revestido todo de rigor técnico cuestionable, de que nada, que isto é unha cuestión técnica que di a Xunta, non é unha actitude que simplemente obedeza pois os intereses que ten o Goberno galego de absoluta sumisión á estrategia partidista de Génova, non? Polo tanto, eu quería falar destas dúas cuestións, non? E, en primeiro lugar, polo tanto, insistir en que vostedes non fixeron as cousas ben, señor Cabaño, e non ten vostede demasiados argumentos dos que presumir nesta comparecencia. Nos insistimos e sempre dicimos en que a débeda é un dos principais problemas económicos que ten este país. Xunto con un modelo de financiamento absolutamente lesivo para Galiza e que o propio Consello de Contas cifra en que infrafinanciou a nosa comunidade en máis de 20.000 millóns de euros con ese informe demoledor que coñecemos hai uns meses e que evidencia que fracasaron vostedes a hora de negocialo, xunto con ese gran problema económico que ten este país e xunto coa incerteza do contexto actual está o problema da débeda, un problema económico porque supón tantos recursos económicos como un orzamento inteiro da Xunta, se temos en conta as colaboracións público-privadas que nos hipotecan ata o ano 2040, un problema tamén orzamentario porque estamos nun contexto de límite da déficit, vostedes non se dan máis porque non poden, pero a cuestión é que se necesitasen máis endebedamento non poderían facelo por un corsé centralista que dá máis recursos ao Estado do que a Galiza. É un problema pois político tamén porque vostedes non están defendendo os intereses de Galiza, están defendendo os intereses do Partido Popular. E realmente pois o balance non é positivo. Non é positivo porque no seu día, ademais, por non ser quen de negociar co Partido Popular no Estado, porque era o señor Montoro quen gobernaba e quen puxa as condicións do FLA, Galiza non acudiu ao FLA e iso ten unha consecuencia en materia de perda económica, porque usted presumiu moito de xuros, pero esqueceuse ese pequeno detalle de falar do incremento que tivo que pagar a Xunta por financiarse precisamente nas entidades privadas polas condicións que se puñan no FLA, non? Falamos de 1.400 millóns de euros, que é unha cifra que vostede obviou facendo aí un trampantojo de aforro en materia de xuros, non? Pero a situación é que, desde que vostedes chegaron á Xunta, esta é a evolución da débeda.
é que só fixo ascender. Este é un cadro que é dos orzamentos da Xunta. Non é un gráfico que inventara o BNG hoxe pola mañá. Cadro sacado dos orzamentos da Xunta. E o resultado é que no período de goberno que levan vostedes na Xunta, co último dato do cuarto trimestre, efectivamente, 11.936 millóns de euros, que en termos absolutos estamos en cifras de 2022. Quero dicir que hai que relativizar ese presunto aforro que vostedes nos venden e que, ademais, ven dado por un marco de control orzamentario. Eu penso, sinceramente, que teñen vostedes que rebaixar vostedes os fogos de artificio, porque, ademais, nestas últimas horas pudemos coñecer o informe de fiscalización da Conta Xeral de 2023 do Consello de Contas, ese organismo que agora tamén lles dá vostede alerxia, e se vemos os compromisos de gastos futuros, con inventos como Álvaro Cunqueiro, etcétera, que xa vimos neste Parlamento cal era o seu resultado, falamos dun compromiso de gasto futuro de máis de 20.000 millóns de euros. Polo tanto, hai que rebaixar eses fogos de artificio porque temos na débeda en sentido restrito ou en sentido amplo un importante problema neste país. Por varios motivos, porque, como digo, a cifra segue ser prácticamente idéntica de 2022, polo tanto, no mellor dos casos estamos falando de volver a ese punto, pero cunha situación moi distinta. Eu volvo a poñer un exemplo que o Partido Popular non lle gusta, pero que é tangible, porque cando falamos da débeda, de algo que pode parecer tan abstracto aos galegos e as galegas, hai que dicirlles que se fixo ou que non se fixo con esa débeda. Cal é o resultado da execución desa débeda en termos de servizos públicos? Pois hoxe temos máis de 15.000 persoas máis, por exemplo, no sistema sanitario agardando unha cirurxía do que antes da pandemia, máis de 50.000 persoas. Entón, polo tanto, o Partido Popular triplicou a débeda, pero o resultado é que hoxe temos máis de 200.000 persoas esperando unha primeira consulta hospitalaria, temos 2.700 persoas agardando unha valoración de dependencia, etcétera. Por tanto, o Partido Popular triplicou a débeda, poderíamos compartir que nunha parte dese período era necesario endebedarse porque había unha necesidade de financiamento, pero a pregunta é para que empregou o Partido Popular esa débeda? Cal é o resultado? Desde logo non é positivo. Segunda cuestión na que eu quería insistir é que a débeda segue a medrar nos orzamentos da Xunta e os xuros tamén. Non hai motivos para que batan no peito e remítome os orzamentos de 2025, aumenta o peso e os xuros dos que tanto presume teñen hoxe neste orzamento unha suba do 7,4%, 14,6 millóns de euros. E, ademais, hai que insistir en que cando houbo un aforro en materia de xuros era polas condicións crediticias e o ritmo da economía, non porque a Xunta de Galiza fora unha gran negociadora coa banca privada, que, por certo, aproveito para insistir na falta de transparencia da Xunta en materia de débeda, porque este grupo parlamentario ten solicitada información ao abeiro do artigo 9 e preguntas por resposta escrita que non se facilita. Por exemplo, que préstamos hai contraídos a curto ou longo prazo con institucións financeiras residentes no Estado español e no resto do mundo, onde figure toda a información relativa a cada entidade financeira, identificación, datos de todos e cada un dos préstamos, etcétera, financiamento recibido de asociacións público-privadas e outra débeda imputada, etcétera. Polo tanto, aínda que nos remitiron vostedes, eu agradezo o informe sobre endebedamento que tramitaron no Consello da Xunta, segue faltando información. En terceiro lugar, eu tamén quería insistir nunha reflexión, non? Vostede consolábase coa evolución da ratio da débeda en termos de PIB. E vostede mesmo puña o exemplo de outras comunidades as que lle vai mellor, como Navarra e Euskadi. Eu non podo deixar de facer mención á necesidade de que nos comparemos con aquelas comunidades as que lle vai mellor. E vaille mellor aquelas comunidades que teñen a chave dos seus cartos e que teñen un modelo distinto ao modelo de réxime común e, polo tanto, apelamos unha vez máis a abrir esa negociación. Agora vostedes están moi cómodos dicindo que non se pode hablar de la quita porque hai que hablar del sistema de financiamento. Perfecto, falemos das dúas cuestións ao mesmo tempo, asumamos que foi un fracaso o sistema de financiamento para Galiza e que hai que avanzar en máis autogoberno fiscal e financeiro, porque o resultado disto xa o vimos. Aumentou a débeda por habitante, seguimos a débeda por habitante, insisto, tábuas dos propios orzamentos da Xunta. Podemos comparar, vostedes incluían un cadro de comparación 2019-2025, podemos mirar incluso a comparación de 2022
22, porque en termos absolutos a débeda está aí, pero seguimos tendo un aumento de débeda por habitante. Temos os galegos e as galegas, grazas a vostedes, unha hipoteca de máis de 4.500 euros por cabeza. Polo tanto, esta hipoteca que nos deixa o Partido Popular, a que hai que engadir todas esas colaboracións público-privadas, é evidente que con este modelo non nos foi ben e hai que cambiar de terzo. En ese sentido, pois, indo a cambiar de terzo, pois tamén non podo deixar de facer no final da miña intervención unha mención a esa oportunidade histórica que hai diante dos nosos fuciños, que é poder aplicar unha quita da débeda análoga a que se negociou coas comunidades que se adheriron ao FLA. Claro, porque aquí había un problema enriba da mesa, que Galiza non adherirá ao FLA e que se abría unha negociación con comunidades que sí que o fixeran. Houve un acordo neste Parlamento galego de manifestar que a vontade dos galegos e galegas era, se había unha negociación dese tipo, había que facer unha negociación tamén coas comunidades que non acudiran ao FLA polas condicións que tiña ese mecanismo. Estábamos todos e todas de acordo, ata que se fixo realidade, ata que a presión do BNG fixo que o Estado accedese a abrir a quita da débeda das comunidades autónomas, a negociala con todas as comunidades. Dicían vostedes que non valía unha negociación bilateral, que tiña que ser multilateral. Houve un Consello Política Fiscal e Financeira para negociar esa multilateralidade, e que fixo o Partido Popular? Non ir xa directamente. Miren, os galegos e galegas non lle pagan ao Partido Popular para que se levante das negociacións, senón para que defenda este país, e vostedes é o que teñen que facer neste contexto. Hai unha oportunidade de aplicar unha quita, evidentemente é mellor un contexto no que haxa esa quita, aínda que non resolva todos os nosos problemas, que un contexto no que non. Polo tanto, eu apelo unha vez máis a que entren en razón, a que deixen de facer o ridículo. Se lles parece pouco unha quita de máis de 4.000 millóns de euros para este país, dígano e negocien mellores condicións, o BNG estará aí se vostedes deciden defender este país no lugar de defender a estrategia do Partido Popular. Unha estrategia, ademais, que non se sostén consultando a hemeroteca. O propio señor Rajoy foi o primeiro presidente do Goberno do Estado español que falou dunha posibilidade dunha quita, quero recordalo aquí unha vez máis, e ademais noutros momentos que se financiaron e socializaron gastos inxustos como a débeda do rescate bancario, o Partido Popular non dicía ni mu. Polo tanto, neste momento no que se trata de aforrar xuros e de aforrar custos económicos a Galiza, deixen vostedes de facer o ridículo e, remato con isto, de intentar autoxustificarse con estrategias propagandísticas. Non é unha cuestión técnica, é unha cuestión política, e vostedes están vendendo este país se non negocian esa quita. Nada máis e moitas grazas. Muchísimas gracias, señora Presas. Pois é agora o turno do Grupo Parlamentario do Partido Popular de Galicia, para o cal ten a palabra a señora Sainz Arias. Moitas grazas, presidente. Moi bo día, señorías. En primeiro lugar, en nome do Grupo Parlamentario Popular, quero agradecer ao señor Cabaño Fernández, secretario xeral técnico e do Tesouro da Consellería de Facenda, a súa comparecencia á petición propia centrada na evolución do endebedamento da Comunidade Autónoma para o ano 2024. En segundo lugar, trasladarlle os nosos parabéns pola súa boa xestión e ao do equipo da Consellería de Facenda, dirixido polo conselleiro Miguel Corgos, que se ve reflectida nos datos que hoxe acaba de presentar. Da súa comparecencia podemos concluir con claridade que, lonxe do catastrofismo habitual do que fai gala os grupos da oposición presentes neste Parlamento, Galicia é unha comunidade solvente e responsable, e Galicia é unha comunidade prudente e sustentable desde o punto de vista financeiro. Ben, estamos, sen ninguna dúbida, ante unha materia, a débeda pública, que suscita na actualidade un enorme interese tanto no debate parlamentario como incluso na opinión pública. Así que, se valoramos positivamente as comparecencias neste Parlamento a petición propia dos membros do Goberno galego, como mostra dun xeito de traballar baseado na transparencia e na rendición de contas, non podemos deixar de poñer en valor tamén a intervención de hoxe, que espero que nos sirva a todos os grupos parlamentarios para falar de débeda con máis rigor, e non a partir de datos sesgados e datos que están fora da realidade puramente matemática e que os grupos da oposición utilizan para construir o seu falso relato, como acabamos de escoitar. Porque cando o PSDG e o BNG falan desta materia, parece que mudaron o seu posicionamento histórico dos partidos da esquerda sobre o recurso á débeda. Explícome. Agora critican continuamente, intolerable, escandalosa, dixo a señora Espinosa,
critican continuamente o crecemento da débeda nos últimos anos, como se este fose un feito aillado de Galicia e non unha tendencia común no conxunto na evolución do endebedamento de todas as administracións públicas, incluídas todas as comunidades autónomas onde socialistas e nacionalistas teñen ou tiveron responsabilidades de goberno. Pero cando se trata de Galicia, nos seus relatos esquecen do máis importante. Olvídanse, nun contexto, como dixen, de crecemento da débeda en todas as comunidades administracións públicas, que Galicia é a comunidade de réxime xeral na que menos se incrementou o endebedamento desde o ano 2009. Na que menos. E a maiores, tal como vostedes puxo hoxe, esa boa xestión dos recursos públicos mantívose e mellorouse no ano que veu de pechar, o 2024, e Galicia foi quen de reducir o seu endebedamento en 234 millóns de euros, sendo a comunidade autónoma que máis reduciu a súa débeda. Deste xeito, a débeda pública galega acada a reducirse ata o 14,15% do PIB, sendo a media das comunidades autónomas o 21,1%, 14,5% fronte a 21,1%, 6,6 puntos por debaixo. E concordo con vostede na importancia que ten traducir ese 6,6 en valores absolutos, xa que esa diferencia o que realmente di é que estamos a falar en torno, como vostede dixo, de 5.400, 5.500 millóns de euros de débeda menos en Galicia que no conxunto das comunidades. Ben, en canto a peso da débeda, das comunidades na débeda total, o dato galego de 3,55%, moi lonxe de comunidades como, por exemplo, Cataluña ou Valencia, é moi relevante, posto que, como dixo, é o mellor de toda a serie histórica, 3,55%. En definitiva, son datos elocuentes. Galicia reduciu a débeda no último ano tanto en termos absolutos como en termos relativos ou en relación co noso PIB. En cambio, non podemos dicir o mismo da xestión do goberno de Sánchez, que incluso nun contexto de recadación fiscal histórica, incrementou a débeda no ano 24, tanto en termos relativos, 2,9%, como en termos absolutos, 45.244 millóns máis de deuda, acabando un saldo de 1,621 billóns de euros. Dúas formas de xestionar ben distintas, dous resultados completamente distintos. Señora Espinosa, o único indicador a priori bo para Moncloa é o que se reduce ao ratio débeda-PIB, pero a realidade, como dixo o señor Cabañó, é que non se debe a unha mellor xestión da débeda, senón ao crecimento económico nominal polo impacto da inflación. Subo o denominador, baixa o ratio. Señorías, a realidade é que a débeda de Sánchez segue desbocada, ven de rematar o ano pasado cun novo récord histórico e presenta un dos maiores niveles de endebedamento de toda Europa. Pero, afortunadamente, Galicia é diferente e, afortunadamente, Galicia sitúase nunha mellor posición. Pois, aquí un apunte respecto a FLA, que non sei se o señor Cabañó dirá nas súas réplicas, pero, señora Presas, a estrategia de financiamento seguida pola Xunta de Galicia non debeu de ser tan equivocada cando, a día de hoxe, a carteira da débeda ten un coste medio inferior ao do Tesouro do Estado e ten un coste inferior á da media das comunidades autónomas, o sea que non debeu de ser unha estrategia tan mala. Ben, señor Cabañó, con todo o respeto á súa comparecencia, permítame dedicar, porque así se fixo antes, uns minutos a falar dun tema que preocupa, pois parece que a todos os grupos parlamentarios, como ten que ser, que é a quita da débeda ofertada por Sánchez como cesión ao independentismo catalán. Trátase dun asunto debatida con frecuencia nos últimos tempos, pero parece que é difícil achegar posicións entre os grupos a pesar da contundencia dos datos. O seu goberno está convocado, que eu saiba, a unha reunión técnica o 21 de abril, reunión técnica, na que supoño asistirá e escoitará, pero tamén supoño que non aceptará unha condenación feita a medida do independentismo catalán, para evitar falar do verdadeiramente importante que a nosa prioridade a reforma do sistema de financiamento autonómico que garanta que en Galicia se presten uns servizos públicos de calidade. Nos defendemos que esta proposta de Sánchez é unha farsa. Galicia non pode aceptar esta condonación da débeda por 3 motivos. Primer motivo, porque favorece as comunidades incumpridoras e penaliza as cumpridoras como Galicia, facendo algo moi sinxelo de entender, que cada galego teña que asumir máis débeda da que se lle perdoa. Vaya negocio. Segundo, non se xera capacidade adicional de gasto nas comunidades, xa que a débeda e o gasto global non se pode incrementar. Esta realidade desmonta o seu discurso, que parece que ahora ya tamén vostedes se desmontaron, pero ao principio decían que con esos 4.000 millóns de euros se podía destinar a vivenda, sanidade e outros gastos. Non, señorías, non se aumenta o gasto global, non se pode.
E terceiro motivo polo que necesitamos é porque vulnera a autonomía financeira, beneficiando as comunidades que subiron o tramo autonómico do IRPF. E, por certo, un apunte aquí, porque o modelo de fiscal do PP é coñecido, gustarános ou non, pero coñecémolo todo. E claro, o que é moi complicado de prever é o modelo dos socialistas, e quizás será porque non teñen criterio, porque miren este titular, o señor Illa, tras la quita a bajar el IRPF. Salvador Illa aproba unha rebaixa fiscal para as rendas medias e baixas, como fai o PPDG, mentres pide máis diñeiro ao Estado. Xusto o que critica, entre outras cousas, a ministra Monteiro. Ben, señorías, estamos unha vez máis, e xa perdemos a conta, ante o enésimo desprezo de Sánchez a Galicia. E apoiada este gráfico, volvo a explicar o evidente, non está a señora Iglesias, pero ben, ela outro día no pleno incidía na idea de que a oferta que se lle dá a Galicia de condonación faise en relación á poboación axustada. Dixenlle que non, que se equivocaba, pero ela reincidiu na réplica. Este gráfico era para ela, porque se o cálculo fose por poboación axustada, 6,7%, a condonación sería de 5.542 millóns de euros. E non de 4.010 millóns de euros. Faltan casi 1.500 millóns de euros según os seus cálculos. Que pida que sexa por poboación axustada. Se o cálculo fose por PIB galego, que é dun 5,8%, a condonación sería de 4.665 millóns de euros. E se o cálculo fose por poboación, 5,5%, a condonación sería de 4.606 millóns de euros. Pero Sánchez optou, como non, por non elixir ningún deses criterios, elixiu un que perxudica a Galicia. Porque se Sánchez nos oferta 4.010 millóns de euros de condenación, nos está ofertando o 4,8% da débeda, señora Espinosa. É sinxelo, é facer unha porcentaxe. Non sei como pode seguir mantendo que se trata dunha oferta beneficiosa para Galicia. Estamos ante un método feito expresamente para servir aos intereses dos independentistas cataláns. É un método que non lle gusta a casi ninguna das comunidades autónomas, ou non lle gusta as axencias ou entidades independentes como Moody's, Danaría Solvencia de España, Standard & Poor's, pode ser a risco moral ao disminuir os incentivos das rexións para conter o crecemento da débeda. A IREF non ten sentido facer unha condonación que se non se garante que non se vai seguir acumulando débeda pola enriba das regras, ou FEDEA, que a califica dunha pésima idea dun reparto arbitrario que, sorpresa, favorece a Cataluña. Ben, por todo exposto, pero especialmente porque nunca estaremos ao lado de decisión que afecte aos galegos, non apoiaremos a proposta da condonación e consideramos que o que realmente precisa Galicia é unha reforma do sistema de financiamento e a actualización das entregas a conta que o acceso aos cartos que compren ou escacelos nos están privando tanto a Xunta de Galicia, as comunidades, como as entidades locais. Señorías, o mellor sistema de control da débeda é dispoñer de un financiamento xusto e proporcionado. Galicia precisa dun novo sistema de financiamento que atenda ao costes reais de prestar servizos públicos. Obxectivamente, son máis costosos aquí polo envellecemento ou pola dispersión da poboación, e máis tendo en conta que os servizos públicos que prestan as comunidades creceron o seu coste dun xeito exponencial. O actual modelo de financiamento non achega suficientes recursos cun déficit como mínimo de 500 millóns de euros ao ano respecto ao que precisamos. Me remato xa. Tamén pedimos, como dixo vostede, señor Caballo, unha actualización das entregas a conta, algo que xa está supoñendo un prexuizo para a nosa comunidade. O Goberno Central ten a obriga de actualizar as entregas a conta do sistema de financiamento autonómico, xa que son impostos que pagan os galegos e son recursos que nos corresponden, sen necesidade de pedir anticipos. E lembremos que a falta de actualización das entregas a conta penaliza a Galicia ata o punto de supoñer un coste de 1,5 millóns de euros ao mes en pago de xuros, mentras que o Estado se está aforrando intereses. É unha simple cuestión de vontade. No ano 20, o Estado modificou e actualizou as entregas a conta con acordo do Consello de Ministros, pero este ano, por outros motivos, quere leválo a un Real Decreto. Moitas grazas. Muchísimas gracias, señora Sanz. Pois ten agora a palabra o señor Cabaño Fernández para aclarar as dúbidas que teñen os diferentes grupos e tamén engadir algo á súa exposición inicial. Moitas gracias. Moitas gracias a todos por las aportacións. Evidentemente, o adiantaba un pouco na miña primeira intervención, en donde centreime nos datos de execución e os datos do Banco de España, pero, bueno, como comentaba,
anteriormente, pues, el tema da condonación da débeda, tiña pensado xa abordala nesta segunda parte. Non? En todo caso, antes de falar da condonación da débeda, un apunte en relación cos datos de débeda, con independencia que, se podo, despois, na última quenda, me centrarei máis en contestar cuestións concretas, pero a calificación como comentaba al principio, a calificación da xestión como boa, señora Espinosa, fixo un exministro do goberno socialista o día de onte, que a calificou como unha boa xestión, exemplo para outras comunidades autónomas, non? Pero, en todo caso, tamén me alegro do cambio de criterio, do cambio de argumentario por parte dos dous grupos parlamentarios que durante moitos anos tiveron que o mantra da política de recortes e de austeridade, que continuamente con proposicións de leis e emendas nos sucesivos orzamentos para incrementar o gasto, polo tanto, incrementar o déficit e, polo tanto, incrementar a débeda, e agora resulta que critican a este goberno por lo contrario. Está moi ben. Repito, voume a centrar nesta segunda quenda no tema da condonación da débeda. Comentaban, sacaban a colación o sistema de financiamento e a xuntanza, a convocatoria do Consello de Política Fiscal e Financeira, que precisamente por activa e por pasiva por parte das comunidades autónomas se demandou esa convocatoria precisamente para falar dun sistema de financiamento, e resultou que se convocou e o sistema de financiamento non apareceu por ningún lado. A cambio, presentaron dous acordos completamente pechados, simplemente para ratificalos, para blanquealos, ou para que constaran co aval formal del Consello. Uno deles, que non é conto desta comisión, pero o imposto á banca xa fora aprobado mediante lei nas Cortes Xerais, non sei nese Consello de Política Fiscal que é o que se pretendía que se debatera. E outro que é o asunto da condonación, da quita da débeda, un acordo negociado bilateralmente con un partido político, e, de feito, as comunidades autónomas nos enteramos do acordo por unha rolda de prensa do señor Junqueras, ratificado posteriormente por outra rolda de prensa da ministra de Facenda. Despois falan de lealdade institucional. Agora, efectivamente, hai unha convocatoria dunha reunión técnica, como comentaba a portavoz do Grupo Parlamentario do Partido Popular. É unha reunión técnica con técnicos do Ministerio de Facenda, non coa ministra de Facenda. Reunión técnica que non sei moi ben que aspectos vamos a negociar, cando, repito, é un acordo completamente cerrado, os importes están cerrados, os criterios de distribución están cerrados, e os argumentos que tiñamos as comunidades autónomas, polo tanto, pouco ou nada vamos a poder debatir. Fai 2 ou 3 semanas, seguro que vostedes o estiveron vendo, nun programa de televisión, a Sexta, Jordi Évole facía unha entrevista á señora ministra de Facenda, non? Le ponía un vídeo donde un expresidente do goberno socialista dicía varias cousas en relación precisamente coa condonación da débeda, decía, de hecho, a calificada como un dos asuntos estrela do goberno, e por puntos. Hablaba de que quitar deuda a la comunidad autónoma non significa quitar deuda a los españoles. Hablaba que la deuda no desaparece, simplemente es cambiar deuda de aquí para aquí, decía, y que la deuda la íbamos a tragar de una manera o de otra todos los españoles. Esto o decía, repito, un expresidente do goberno socialista. Eu pensaba que a ministra de Facenda en máxima audiencia iba a aproveitar para alabar os beneficios, as bondades do acordo, e dicir,
pues, que as comunidades autónomas ímos a poder utilizar esos 83.000 millones para gastalos en políticas sociais, etcétera, etcétera, pero levei má sorpresa de que non. O único argumento que sinalou a ministra a favor da asunción da débeda foi a recuperación da autonomía financiera das comunidades autónomas, non? Hablaba, digo, literalmente, que la condonación permitiría a las comunidades salir a financiarse a los mercados. Mira tú por dónde. Hay comunidades que quieren salirse a financiarse a los mercados cuando aquí estamos hablando de meternos en el FLA. Bueno, eso está bien. Financiarse a los mercados y así ganar autonomía financiera y, por lo tanto, también ganar autonomía política. Este es el argumento que esgrimía a señora ministra, repito, nun programa de televisión de máxima audiencia. Por suposto, esta comunidade autónoma, que eu sepa, non ten que recuperar ningún tipo de autonomía, nin financiera, ni política, porque sempre mantivo esa autonomía, repito, a pesar de que ahora vostedes falen de que teníamos que haber ido ao FLA e perder o control das finanzas. Galicia sempre mantivo esa autonomía porque Galicia sempre pudo financiarse aos mercados, non tivo nin ten un problema de débeda que lle faga perder a súa autonomía. Sin embargo, a ministra o que sí fixo es asentiu a afirmación de que ímos pagar igualmente todos os españoles. Realmente, o que dixo, en unha alarde de tecnicismo, dijo que lo íbamos a pagar como todo, que lo íbamos a pagar todos os españoles como todo. Porque, efectivamente, o íbamos a pagar todos os españoles, xa que supón un traslado de débeda formalizada por cada un das comunidades autónomas ao Estado. Porque, como sempre dixemos, a débeda non desaparece. Simplemente se redistribuye, simplemente se mutualiza. En esa redistribución, as comunidades autónomas menos endebedadas, porque, por moito que vostedes falen, evidentemente, Galicia é unha das comunidades autónomas menos endebedadas, saen claramente prexudicadas porque asumen máis débeda da que perden. No caso de Galicia, se nos están a condonar ou nos queren quitar, asumir esos 4.010 millóns de euros, isto é, 1.476 euros de débeda por galego, pero pola contra, os galegos e o resto dos españois asumimos 83.000 millóns de euros de débeda doutras comunidades autónomas, isto é, 1.696 euros por galego, a conta que eu sei é ben sinxela, as matemáticas non fallan. Supón un incremento de débeda de 220 euros de débeda por galego. Dito en millóns, son 597 millóns de euros que os galegos imos asumir. Ben é certo que hai outras comunidades autónomas que aínda salen máis prexudicadas. De feito, Navarra e País Vasco xa teñen presentado preguntas e iniciativas parlamentarias en relación ao custe que vai a tener esta medida e como vai afectar este acordo a seus respectivos convenios, conciertos, aos seus respectivos cupos. Mostra evidente de que isto va a tener un coste para todos. Entrando xa no propio acordo que, repito, presentou a ministra a través dunha rolda de prensa, evidentemente, se o analizas un poquinho non hai por onde collelo, non? Partimos de que o acordo fala de que a xustificación é a compensación do impacto da crise financiera e a consecuencia sobre o endeudamento das comunidades autónomas nos período 2009-2013. Entendo, non, que para ver ese exceso de endeudamento no que incurrían as comunidades autónomas habería que analizar as causas e ter en conta como evolucionaron os ingresos do sistema de financiamento nese período. Porén, o reparto que se fai é completamente arbitrario, sin ter en conta como afectou a crise financiera ás comunidades autónomas. Miren como será o acordo que hai comunidades autónomas que se lles condona máis débeda que a que contraxeron nese período. Non que é sobreendeudamento, non.
que se lle condona máis débeda que a contraxeron no período 2013-2009. A repanocha ya, es a repanocha. E todo, evidentemente, por los criterios, por los parámetros que se teñen en conta na aplicación do acordo. A propia ministra, na rolda de prensa, recoñeceu que o idóneo era a poboación asustada, criterio que se emprega no sistema de financiamento autonómica. Sin embargo, se introducen outros criterios de carácter evidentemente político para beneficiar a determinadas comunidades autónomas máis endebedadas ou incluso que fixeron uso das súas competencias normativas tributarias, que eu non sei o que pensará a señora Presas, máis alá de estar de acordo ou non estar de acordo nas medidas tributarias, pero que te discriminen simplemente por exercer as túas competencias normativas, a túa autonomía financeira, simplemente, pues, bueno, é unha cuestión evidentemente de discriminación e de penalizar a determinadas comunidades autónomas. Casi un tercio, o 28%, do reparto final destes 83.000 millóns obedece a este tipo de criterios políticos. Como decía a voceira do Partido Popular, si por poboación asustada nos toca, estamos no 6,7%, e a distribución que lle toca a Galicia de os 83.000 millóns, 4.010, é un 4,8%, evidentemente o reparto non é por poboación asustada, porque que eu saiba, 6,7% non é igual a 4,8%. E isto vese reflexado claramente nas cifras resultantes da condonación por habitantes, que a señora Espinosa me parece que decía que estamos na media, eu non sei como fai as contas, pero aquí a miñas contas me salen que a Galicia por habitante le toca 1.369 euros e as comunidades autónomas de Valencia, Andalucía, Cataluña, Castilla-La Mancha e Murcia 2.284 euros, es decir, 915 euros menos. Repito, non sei como fai as contas. Evidentemente, isto é un evidente agravio comparativo con Galicia, que é precisamente, señora Presas, o que decía o acordo do Parlamento do año 23. Que se trate a todas as comunidades autónomas por igual. Yo, sinceramente, non sei que pensarán se este é un trato igualitario. Señor Cabaño, ten que ir rematando. Teño que ir rematando. Bueno, dúas cuestións en relación para cerrar o tema da condenación do asunto. Evidentemente, e como comentaba a voceira do Partido Popular, o importe da débeda condonada non nos va a dar un maior gasto, unha maior capacidade de gasto. Evidentemente, estaba claro que non se vai poder utilizar novamente ese endeudamento, pero es que, ademais de xeito expreso, o apartado cuarto do acordo fala de aplicación do principio de neutralidade da débeda, es decir, non nos podemos volver a endeudar e, polo tanto, non vamos a poder utilizar ese importe en invertirlo noutras políticas de gasto, e o único impacto que, de alguma maneira, tería no endeudamento é o relativo aos xuros, pero, evidentemente, tendo en conta o reparto que discrimina, evidentemente, a Galicia, pois, nos consecuentes xuros, pois, Galicia sale entre as comunidades autónomas máis prexudicadas. Os datos que temos na Consellería é que isto tenía un coste para o Estado de en torno a 1.200 millóns de euros, dos cales o ahorro estimado para Galicia só sería o 42 millóns de euros. Isto suporía un 0,30% de ahorro sobre gasto non financeiro. Continúo despois. Pois moitísimas gracias, señor secretario xeral. E agora facemos unha rolda cos diferentes grupos parlamentarios, pois para que plantexen as últimas dúbidas. Ten a palabra
a señora Espinosa Mangana como voceira do Partido Socialista de Galicia. Gracias de novo, presidente. Bueno, antes de entrar máis en materia, simplemente llevo a decir un tema á señora Sanz. Si collemos o periódico Le Figaro dos últimos días, unha línea editorial liberal e conservadora, sin ninguna dúbida, llevou ler o titular. Asombro en Francia por la lección de España y su crecimiento económico, con una mención a Pedro Sánchez. Un éxito que debería dejarnos boquiaberto. É Le Figaro, segundo diario que fala de como está a economía española, e non o digo eu. O di xente que ten, xa digo, editoriales liberales e conservadores que creo que quedan clarísimo. Polo tanto, cando se fala deso hai que ter un pouco de sentidiño, como din vostedes. E ora xa entro un pouquiño no que foi o que eu decía que non me dera tempo na miña primeira intervención e que trataría de pôr en riba da mesa as 5 razóns por as que creemos que se debe aceptar a quita de 4.000 millóns de euros que oferce o Goberno de España. Pero, antes de nada, sí que quero deixar remarcado que, efectivamente, Galicia triplicou a súa débeda pública co Estado e cos bancos desde que o Partido Popular goberna en Galicia, con Feijóo e con Rueda de presidentes. No ano 2009 tiñamos 3.923 millóns de euros de débeda e no 24 12.154 millóns de débeda, que é unha débeda pública que aumentou escandalosamente desde que goberna o Partido Popular e que eu sí que lle digo, nós non cambiamos de criterio, o único que decimos é que esa débeda se podía utilizar para políticas sociales e, sin embargo, o único que vemos en Galicia incrementando a deuda é máis recortes, máis privatización dos servicios públicos básicos como é a sanidade, a educación ou os servicios sociales. Entonces, non hai, señor Cabañó, contradición na nosa forma de pensar. Pode haber máis débeda, pero neste caso o que hai máis débeda e non hai máis servicios. Pero quedémonos con unha que é moi fácil quedarse que a débeda triplicou desde o ano 2009, que se triplicou, perdón, e que hai un aumento do 208%. Polo tanto, non transmitan, como dicía, esa imaxen de vos xestores que quería transmitir aquí. E Galicia paga ahora, ao ano, se non me equivoco, máis de 1.700 millóns de euros de xuro pola débeda. Polo tanto, estamos falando de orzamentos que son maiores de calquer consellería, salvo a educación e sanidade, e que é máis do 10% do orzamento total da Xunta de Galicia. Polo tanto, se se aforran xuros, sí que hai ventaxas para dedicalo a outras actividades ou outros proxectos que teña a Xunta. E a quita da débeda representa o 33% do total da débeda de Galicia. E isto, vamos a ver que lle pasa a outras comunidades autónomas. Cataluña, da que tanto falan, a débeda supón un 20% da condonación, insisto. Galicia, o 33%. Polo tanto, se é bo para Cataluña, non se entende como non é bo para Galicia. A comunidade autónoma que máis débeda condonará será Andalucía. A comunidade autónoma que máis porcentaxe, se o queren en porcentaxe, vai haber condonada a súa deuda Canarias. Seguimos falando do Partido Popular e as comunidades autónomas, se facemos así un resumen, tamén que teñen unha deuda importante tamén son comunidades autónomas do PP, Andalucía, Valencia, Murcia. Polo tanto, olvídense tanto de Cataluña e pensen no que supón por demais comunidades autónomas. E, como decía, sin esta débeda sí que podríamos ter maior capacidade de gasto no futuro e fortalecer o noso estado de benestar que foi fortemente golpeado nos últimos 16 anos que goberna o Partido Popular. E eu quero insistir que este plan de condonación da débeda ofertado polo Estado as comunidades autónomas de réximen común, polo tanto, estamos exceptuando Navarra e estamos exceptuando Euskadi, supera todas as previsións iniciales. E por qué?
precisamente por utilizar a población axustada, inda que ustedes xoguen perversamente con ese dato. É dicir, que se consideran as dificultades para costear os servicios públicos que se financian con estes fondos. Por eso, Galicia, en vez de ter o 5,5%, que sería o que lle correspondería por a población que ten con respecto no peso do Estado, vai a ter un 6,7% de población axustada. E por qué? Porque ten en conta o avellentamento, a dispersión xeográfica da población e outros factores que influyen que os servicios señan máis caros. Por lo tanto, neste modelo compútase esa población pola que se paga máis e beneficia máis o noso país. En definitiva, eu creo que, termino xa, remato que xa estou vendo, que en Galicia temos unha proposta enormemente ambiciosa encima da mesa e eu invito ao Goberno de Galicia que sí acepte. Dígolle ao señor Corgos que vaya a esa reunión co gorro posto de técnico e que non vaya co gorro posto de portavoz do Partido Popular, que seguramente si vai como bo técnico que aceptará a condonación da deuda inmediatamente. Nada máis e moitas gracias. Moitísimas gracias, señora Espinosa. Pois é agora o turno do Bloque Nacionalista Galego, para o cal ten a palabra a señora Presas Bergantiños por un máximo de 5 minutos flexibles, como resto. Grazas, presidente. Ben, fora da realidade matemática está o Partido Popular, pero fora da realidade absolutamente de calquera dato obxectivable, porque o Partido Popular non lle gusta que se vean aquí datos do Consello de Contas, non lle gustan os datos do Banco de España, non lle gustan os datos do Ministerio de Facenda, non lle gustan os datos dos cadros do orzamento que deseña e maqueta o Partido Popular. Ben, pois, en fin, os datos están aí. En todo caso, eu insisto na parte política tamén deste debate. E insisto unha vez máis en que o BNG nunca cuestionou o endebedamento como mecanismo. O BNG cuestionaba dúas cuestións. A primeira, o marco lesivo estatal absolutamente centralista e cun modelo de financiamento insuficiente que condicionou e moito a este país nas súas políticas económicas na última década, sobre todo no período de crise económica. E cuestionou no igual cando gobernaba o Partido Popular e cando gobernaba o Partido Socialista, porque a nosa posición é a mesma, que Galiza debería ter máis autogoberno económico e financeiro. E canto a débeda, como mecanismo, o que cuestionou o BNG é que, mentres o Partido Popular aumentaba a débeda, recortaba. Claro que recortaba. E que me remito aos informes do Consello de Contas sobre empregados e empregadas públicas, singularmente no ensino público, e o recorte que aplicaron vostedes durante a época da crise económico-financeira. Datos do Consello de Contas. Agora o Consello de Contas tampouco lle gusta. Ben, máis datos dos orzamentos da Xunta, é que recortaron case 2.000 millóns de euros en atención primaria mentres triplicaban a débeda deste país. E que ese é o balance do Partido Popular e son os datos obxectivos, ademais dos datos palpables que pode notar a xente cando vai ao seu médico de cabecera e ten que agardar 15 días para ser atendidos. Esa é a realidade. Triplicaron a débeda, pero non melloraron os servizos públicos deste país. Como demostra tamén, insisto, acabamos de coñecer un informe do Consello de Contas sobre a conta xeral do Sergas que nos di que vostedes desde 2019 aumentaron un 18% a derivación de gasto a privada. É iso tamén estar fora da realidade matemática? Non, é ter a realidade dos números que constatan por que temos a realidade da xente despois coa situación que temos nos servizos públicos e a realidade e a consecuencia de que a débeda no seu conxunto sexa no orzamento anual a terceira gran consellería do Goberno galego por diante de política social, outro dos grandes problemas da vida dos galegos e das galegas. Por lo tanto, nós o que cuestionamos é a xestión económica do Partido Popular e cuestionamos un marco centralista que non nos dá a chave dos nosos cartos. Canto a cuestión da quita, nós insistimos, é unha oportunidade histórica. O que pasa é que o Partido Popular non lle vale nada. Estaban desexando vostedes que houbera unha quita negociada só con Cataluña e só para Cataluña, que é algo que só pasou nas súas cabezas. Ningún outro axente político ou social do Estado español pensou en ningún momento que esa poidera ser unha realidade posible, pero a vostedes gustaballe crear esa realidade ficticia. Que pasa? Que logo, ao final, se dan de bruces coa realidade tangible. Entón, hai unha proposta de quita para todas as comunidades autónomas e o Partido Popular, no lugar de ir a esa reunión a negociar os criterios, levantouse da mesa.
levantouse da mesa. Entón, queren vostedes negociar outros criterios? Vale, séntense a falar. Se queren, montamos outra comisión de estudo neste Parlamento a ver se esta pode ter conclusión, se podemos ir cunha posición galega a Madrid e pedimos uns criterios distintos e negociamos sobre os criterios. Agora ben, hai unha oportunidade de facelo, pero claro, o Partido Popular vive preso das súas contradicións. Primeiro, o marco bilateral non lles valía. Hai un marco multilateral, tampouco lles vale. Porque agora hai que negociar bilateralmente. O Estado di, sentemos a negociar bilateralmente, tampouco lle vale. Que, de verdade, absolutamente distópico un Partido Popular atrapados nas súas contradicións, que en vez de defender a Galiza, están defendendo os seus intereses de oposición cutre no Estado. Así de simple. Polo tanto, abandonen vostedes iso e se o criterio da Xunta é obedecer os intereses de Galiza, sentémonos a falar e será moi fácil chegar a acordos. Aí si será, señores do Partido Popular, moi fácil chegar a acordos se vostedes deciden defender o seu país en lugar de defender os seus intereses partidarios. Non? E xa eu, simplemente telegráficamente, para rematar, xa o que me quedaba por ver é que digan vostedes neste Parlamento que Galiza non ten que recuperar autonomía política. Mira, o que ten que facer Galiza é exercer a autonomía política, económica e financeira, porque de pouco vale non ir ao FLA con esa coartada se despois, primeiro, non negociaron outros criterios cando gobernaba o Partido Popular, non negocian outros criterios cando está o Partido Socialista, non negocian vostedes un sistema de financiamento distinto e agora a excusa é que o que hai que negociar é o sistema de financiamento. Entón, vostedes aclárense, porque nestes anos o que fixeron tamén, e iso din os informes de contas, é non aproveitar o autogoberno fiscal que ofrece o limitado sistema de financiamento que temos. E a última conta xeral insiste niso, en que se adelgaza a autonomía económica, o exercicio da autonomía económica e financeira a través tamén da súa política fiscal imitadora da política fiscal madrileña. Polo tanto, en fin, con esa reflexión eu remato, insistimos desde o BNG en que a xestión da débeda foi nefasta, en todo caso, con independencia diso, iso xa pasou, agora estamos no presente, hai unha oportunidade que Galiza poida negociar unha quita. E ninguén que teña unha débeda contraída con un banco para o pagamento dun coche ou dunha casa, se lle din que se lle negocia e se lle aplica unha quita nesa débeda, diría, non me sinto a negociar. Iría, en todo caso, se non está de acordo coas condicións, a negociar unhas condicións mellores e a ter un diálogo nese sentido. Polo tanto, non abracen vostedes a súa estrategia partidista estatal e abracen a defensa dos intereses de Galiza. Negocien por Galiza e aproveiten esta oportunidade histórica a que, lamentablemente, podemos dicir que algúns contribuímos, pero que o Partido Popular non contribuiu nada porque prefería estar sentado no Consello da Xunta dicindo a ver se pasa algo malo, a ver se nos dan razóns para facer de oposición a outros gobernos e a propia oposición no lugar de atender as nosas propias contradicións e de xestionar aquelas cuestións que nos encomendaron os galegos e galegas. Nada máis e moitas grazas. Moitísimas gracias, señora Presas. Pois ten agora a palabra a voceira do Partido Popular, a señora Sainz Arias. Moitas grazas, presidente. Señora Espinosa, Le Figaro, é unha tradición moi socialista cosechar grandes eloxios fora de España, mentres que os españois temos que sofrir as súas políticas, as políticas de Sánchez. Pero, de todos modos, eu non falei máis que da débeda. Vostede fixo un artículo que non fala de débeda. Eu falei da débeda, do despocado da débeda de España e que presenta uns dos maiores niveis de débeda pública de toda Europa. En calquera caso, a pesar do catastrofismo das súas intervencións e do difícil que nos lo pone o Goberno Central, Galicia sitúase nunha mellor posición na meirande parte dos indicadores económicos. E vou poñer só algún exemplo. Evolución da débeda. Vímolo hoxe. Galicia é a comunidade de réxime común que menos incrementou o seu endevedamento desde o ano 2009 e xa estamos por debaixo dos niveles do ano 2012. E Galicia foi capaz de reducir no ano 24 en termos absolutos a que máis en termos relativos e na súa participación no PIB da débeda. Emprego. Galicia pecha marzo co mellor dato de toda a serie histórica. Exportacións. Galicia acada un novo récord de exportacións representando xa máis do 8% de todas as exportacións nacionais. Crecemento do PIB. Galicia suma 14 trimestres consecutivos de crecimento do PIB. Ou riqueza por habitante. Galicia é a segunda comunidade onde máis creceu este indicador durante os últimos 15 anos.
E todo isto cunha política fiscal que permite que Galicia sexa un dos territorios no que as rendas medias e baixas pagan menos impostos e que se priorizan rebaixas fiscais selectivas aos colectivos máis desfavorecidos. Política fiscal que contrasta, e vaya si contrasta, señora Espinosa, coas 97 subidas de impostos de Sánchez desde que chegou a Moncloa, 97. Ese é o modelo de Sánchez e os socialistas, aínda que parece que non de todos, por certo. Récord en subida de impostos e récord en débeda pública. Pois non conten con nós para iso. Ben, señor Cabaño, a boa xestión do seu goberno permite que Galicia sexa unha comunidade de referencia no cumprimento das regras fiscais e no período de pago a proveedores, a vez que é capaz de multiplicar e consolidar a calidade de servizos públicos. Tiña aquí algún exemplo, pero vou deter na sanidade, que foi o que máis incidiu a señora Presas, porque senón non vou ter tempo. Vou falar de sanidade, falou das listas de espera cirúrxicas. Todo é mellorable, pero non podemos olvidar que Galicia sitúase como terceira comunidade en España, só por detrás de Madrid e o País Vasco, en lista de espera quirúrxica, son datos obxectivos. Mentres que sinto recordarlo, señora Presas, foi vostede a que trouxe o exemplo, eu sei que non lles gusta bipartito, pero teño yo que recordar. En decembro do ano 2008, Galicia era a cuarta comunidade en peores tempos de espera, o sea que non sei que leccións ven a dar. Segundo, fala sempre do recorte de 2.000 millóns de euros, pero sabe perfectamente que ese recorte ven derivado polos xenéricos ou tamén polos recortes previos de Zapatero ao persoal do sistema sanitario. Non sei, o mellor non está en contra dos xenéricos, digo, cando teña intervención ou cando teña ocasión, digo, pero o recorte principal está debido ao forro polos xenéricos. Respecto ao gasto en concertos, onte a señora Pontón o Cunqueiro, e xe vostede volve a repetir, este ano se incrementou o que se dedica a concertos, sí, pero ainda estamos moi lonxe do que dedicaban vostedes no bipartitos, adalides da sanidade pública, son datos obxectivos ao Consello de Contas que tanto mencionan últimamente, estaban no 6%, o sea que repase os datos, que seguro que vostede os teña moi claros, e sabe que estou dicindo a verdade. E por último, tamén lembrarlle, e volvo ao bipartito, porque se poñen de exemplo de que, orzamento de Sergas incrementouse un 45% en relación co que se aprobaron ustedes, o último aprobado no ano 2009. Así que eleccións axustas, ou casi ninguna. Ben, vou rematando con dúas ideas. Primeiro, insistindo nun tema que nos preocupa profundamente, porque vostedes, coa súa defensa da oferta da condonación da débeda, hoxe quedou de novo claro, propoñen que Galicia siga perdendo. Reciclo un gráfico que ilustra o que dixo hoxe, reciclo porque xa usei no pleno o outro día, que ilustra o que explicou hoxe tamén o director xeral, o secretario xeral. Estamos en contra da condonación nos termos previstos porque é un mal negocio para Galicia. Cada galego deberá 220 euros máis unha vez que se acepte este acordo, debido a que cada galego agora se los asumiría 1.477 euros, pero nos tocaría asumir 1.696 euros de débeda xerada en outros territorios, especialmente Cataluña, que nós non contribuímos a xerar. Así que non podemos apoiar que os galegos de hoxe e as xeracións de mañá acaben pagando máis. En segundo lugar, e xa remato, señor Caballó, remato agradecendo de novo o seu traballo, do seu equipo, e coa certeza, á vista dos datos que vostede deu hoxe, de que o Goberno galego levou unha xestión prudente do endeudamento como recurso necesario para o financiamento dos servizos públicos cada vez máis costosos, pero salvagardando en todo momento a solvencia financeira da comunidade. Estrategia que nos levou a acadar 6,6 puntos por debaixo da media nacional e que Galicia estemos moito mellor que hai 16 anos cando éramos unha das comunidades máis endebedadas. Permítame que lle traslade a vostede hoxe, en representación do equipo da Consellería de Facenda, os nosos parabéns pola boa xestión dos recursos públicos, que son recursos, non olvidemos das galegas e dos galegos. Parabéns que tamén lle trasladou onte, como xa saliu hoxe aquí, o actual gobernador do Banco de España, exministro socialista e expresidente da AIREF, que dixo literalmente que non podía máis que eloxiar a xestión das contas públicas galegas e a xestión que ven de moi atrás, e falaba dunha Consellería de Facenda na que estaba instalada unha cultura de rigor e de solvencia fiscal. Ben, pero parece que non todos os socialistas pensan igual e hoxe a señora Espinosa fixo o papel de embaixadora das comunidades autónomas incumplidoras. Remato xa. Galicia rueda é moito máis que un eslogan electoral. É a plasmación práctica dunha facenda autonómica saneada e solvente, pensando sempre no mellor para Galicia e pensando sempre no mellor para as galegas e para os galegos. Moitas grazas. Moitísimas gracias, señora Sanz. Pois xa ten agora a palabra o señor secretario xeral técnico do Tesouro da Consellería de Facenda,
o señor Cabañón Fernández xa para rematar esta comparecencia. Sí, para contestar bueno, as cuestións que non puden contestar na segunda quenda, intentarei centrarme nesas cuestións que comentaron os diferentes portavoces e que me quedei con ciertas ganas de comentarlo anteriormente. A ver, el tema de, por unha parte, saiu o tema de que a Xunta de Galicia, ao longo destes anos, preferiu endebedarse con entidades privadas, cos malignos bancos, ¿no?, que nos chupan a sangue, con entidades privadas en vez de endebedarnos con FLA, ¿no? Máis alá de que, bueno, un xa ten uns cuantos años nesta materia, no? E viviu o que foi o FLA e como se implantou, por que se implantou. Eu non sei se vostedes coñecen exactamente cual foi o motivo, cual foi o acto que deu motivo ao FLA, os famosos bonos patrióticos de unha comunidade autónoma que agora ten moito interés en condonar a débeda, que pagaba 8% de interés. E precisamente chegou un vencimento dun bono patriótico desos e non había ninguén que ellos financiara. Ese foi o establecimiento do FLA, por eso se estableceu o FLA, para evitar a quiebra dunha comunidade autónoma. É certo que houve outras comunidades autónomas que tamén despois probaron esos bonos patrióticos, unha en concreto, unha comunidade do sur gobernada daquellas polo Partido Socialista, onde no goberno estaba unha ministra de Facenda, que, bueno, daquelas certamente non era a consellera de Facenda, pero estaba no goberno, no? Pois esos bonos patrióticos do ano 2009 e 2010, eso foi o que estableceu, o que motivou o establecimento do FLA, para evitar a quiebra das comunidades autónomas. Pero es que, ademais, eu non sei se vostedes saben como funciona o FLA, porque falando de endeudamento, de que preferimos pagar aos bancos, aos investidores. Eu non sei se saben como se financia o FLA. Non se sabe como se financia o Tesouro Público. Porque o Tesouro Público se financia con mesmos bancos, con mesmos investidores que a Xunta de Galicia. Se financia, pasa o diñeiro a través do FLA ás comunidades autónomas e as comunidades autónomas depois devolven o diñeiro ao FLA e os xuros, e o FLA o devolve aos malignos bancos e aos malignos investidores. O sea que eu non sei que cuestionai. Ao final, o financiamento sae do mesmo lugar. Despois estaba tamén, entendo que isto é un erro sin importancia, ¿no? Pero comentaba a señora Espinosa que nos orzamentos do 2025 a Xunta falaba de 1.700 millóns de xuros. Mamma mía, a onde vamos? 1.700 millóns de xuros, non? Dentro do que é a carga financiera da débeda, hai unha parte, que son os xuros, evidentemente, que no ano 2025 ascende a 214 millóns e que, como consecuencia do incremento dos tipos de xuros, se incrementa, obviamente, está claro, pero os outros 1.500 millóns de euros son vencimentos de débeda que se financian con novas emisións de débeda. Do mesmo xeito que o Tesouro Público, que ten de vencementos 218.000 millóns de euros, tamén vai ao mercado e se financia esos 218.000, en concreto 278.000, dos cales 218 é para financiar vencementos de débeda. Pero esos vencementos de débeda non detraen créditos do orzamento ordinario. O que detrae créditos, evidentemente, son os xuros, pero como digo, como dixen na miña primeira intervención, están moi contidos, en concreto, nos orzamentos actuais, tan só de cada 100 euros do orzamento, 1,5 se dedica ao pagamento de xuros. Informe do Consello de Contas que comentaba a señora Presas Bergantinos. Comentou varios informes do Consello de Contas. Que eu saiba, no último, no que saliu onte, ou fai 2 días, non? O Consello de Contas non di absolutamente nada, nin media recomendación sobre a xestión do endebedamento. Non fala, analiza a xestión do endebedamento, compara
con o resto de comunidades autónomas, do mesmo xeito que fixen eu, pero non pone ninguna tacha a xestión do endeudamento por parte da Xunta de Galicia. Incluso, fai anos se estableceu unha recomendación de incrementar a información requerida. Esa recomendación foi atendida pola Consellería de Facenda e fai anos que non hai ninguna recomendación na fiscalización da conta do endeudamento incluída na conta xeral. Con respecto ao marco lesivo que comentaba tamén a señora Presas Bergantiños e que tenemos que mirarnos a outras comunidades autónomas, etcétera, etcétera, señora Bergantiños, é certo que, por exemplo, Euskadi, o País Vasco, ten un ratio de débeda moito máis baixo que a nosa comunidade autónoma, pero tamén é certo que hai que ver de onde viña o País Vasco. O País Vasco incrementou o seu ratio en 11,6 puntos, non. Incrementou o seu ratio en 10,1 punto, desde o ano 2008 hasta o ano 2024. Fala vostede de que triplicamos a débeda. O País Vasco multiplicou a súa débeda por 945%. Por lo tanto, entendo que hai que ter en conta todos os datos. E, por último, porque xa o presidente me está apurando. Señora Espinosa, intentei ser o máximo didáctico anteriormente coa miña explicación da condenación da débeda. Eu, a verdade, el tema dos porcentaxes, de verdade, cando vaya ao meu despacho, o volveré a repasar a ver se sei facer os porcentaxes. Pero a mí, de verdade, que de 83.000 millones a nos condonan, nos quitan 4.000. A mí eso me dá un 4,8%. A poboación asustada son 44.000 millones. A Galicia, 2.900. A mí isto me dá un 6,7%. Eu entendo que se a población asustada é un 6,7% e a Galicia nos dan un 4,8%, os términos, os parámetros non son en termos de población asustada. Gracias. Muchísimas gracias, señor Cabañón. Gracias pola súa comparecencia. Gracias tamén por responder ás dúbidas dos diferentes grupos e hasta a próxima. Moitas gracias. Esperamos un minuto para que entre a Directora Xeral de Relacións Institucionais e continuaremos coa ordenadoría coas preguntas. Bueno, moi ben, señorías, continuamos con punto 2 da orde do día, coas preguntas imos a facela de forma acumulada, xa está falado tanto as dúas primeiras preguntas, a 2.1 e a 2.2, co grupo parlamentario que pregunta e tamén coa directora xeral que vai responder. Entón, procedemos co punto 2.1 e 2.2, as preguntas do Grupo Parlamentario do Bloque Nacionalista Galego, para o cal vai formular a pregunta a señora Presas Bergantiños. Grazas, presidente. Ben, a verdade é que teño que dicir que esta deputada xa se arrepentiu de ter facilitado a orde do día e de ter facilitado a acumulación destas dúas preguntas, porque eu supoño que todos e todas somos conscientes nesta comisión de por que veñen estas tres preguntas do Grupo Parlamentario do Bloque Nacionalista Galego e constame que seguro que a señora Vázquez, que antes de ser directora xeral de Relacións Parlamentarias foi directora xeral de outra cuestión e antes foi deputada e sabe perfectamente como funciona este Parlamento Galego, que somos conscientes de por que estamos aquí. Estamos aquí porque o Goberno do Partido Popular non ten nin a máis mínima vergonza
neste tema concreto sobre o que preguntamos do Hotel Monumento San Clodio de Leiro e non ten nin o máis mínimo respecto en xeral, esta é unha proba máis, por este Parlamento. Non teñen vostedes o máis mínimo respecto polo Parlamento galego e iso é o que explica que estea, con todos os respetos, hoxe aquí a Directora Xeral de Relacións Parlamentarias no lugar de estar directamente algún director xeral responsable político das decisións polas que hoxe preguntamos e da ocultación de información polas que hoxe pregunta o Bloque Nacionalista Galego e que motivan que estea na orde do día incluídas estas preguntas, estas cuestións que foron recualificadas. E vou explicar brevemente por que chegamos aquí. Como cuestión de fondo, pois porque estamos vendo nesta legislatura que o Partido Popular e o Goberno da Xunta, actuando como baixo as directrices do Partido Popular, están rebasando absolutamente todas as liñas de falta de respecto con este Parlamento. Estámoslo vendo no funcionamento de moitas comisións, estámoslo vendo no funcionamento de moitas cuestións das ordes do día do Pleno do Parlamento Galego, estámoslo vendo coas cuestións das preguntas por resposta escrita que se son contestadas, moitas son contestadas con evasivas e obstaculizando a labor parlamentaria de control do goberno, que é unha labor para que tamén nos escolleron os galegos e galegas, os deputados e deputados que estamos aquí, están obstaculizando todo iso pola vía que vostedes decidiron, pois, acrecentar esa falta de contestación ou acrecentar esa contestación con evasivas ou directamente pois buscar outros vericuetos para pervertir o regulamento deste Parlamento e así obstaculizar esa labor de fiscalización que, insisto, nunha democracia digna de tal nome, pois tan lexítimo é gobernar con maioría absoluta porque así o decidiron os galegos e galegas, como igual de lexítimo é ter que facer esa labor de control, de impulso, pero tamén de control e fiscalización que temos encomendadas os grupos parlamentarios da oposición, que ten encomendado este grupo como primeira forza da oposición deste país, pero que, aínda que só houvese un só deputado ou deputada do Bloque Nacionalista Galego, pois sería o seu dereito, porque para iso o escolleron milleiros de galegos e galegas, para que cumplira esa función. Non, iso como cuestión así en xeral. Mais indo concreto, sobre o asunto que nos ocupa hoxe, que basicamente é o escándalo da xestión do Hotel Monumento San Clodio de Leiro e o escándalo tamén importante do Spa do Viño tamén en San Clodio de Leiro, pois hai que facer tamén un pouco de intrahistoria. Eu xa só indo a esta legislatura, que levamos un ano escaso de funcionamento desta legislatura, este grupo parlamentario registrou distintas iniciativas por escrito, petición de documentación, etc., que foron ou non contestadas por vía escrita adecuadamente, non respondéndose a totalidade das preguntas e dos datos que se pedían, ou foi contestado algún artigo 9 con evasivas coa nova técnica da Xunta que ven pasear por San Caetano, como se esa fose a función prevista no artigo 9, pervertindo un mecanismo que se pode entender para documentacións voluminosas, para algunha documentación que poida ter algunha cuestión de protección de datos persoais, etc., pero que o Partido Popular conscientemente está abusando diso para interromper así as labores de fiscalización, e tamén introducimos esta cuestión en varias ordes do día. Nesta mesma comisión debatemos, se mal non lembro, dúas iniciativas nas que, basicamente, había un obxectivo, que ante a finalización de 25 anos de prazo dunha concesión absolutamente abusiva que outorgou o goberno Fraga a unha empresa que é absolutamente coñecido, claro e meridiano, que non cumpriu cos obxectivos desa concesión, que podemos tirar de hemeroteca, incluso, pois, Concello de Leiro, gobernado, por certo, polo Partido Popular, exixe a Xunta solucións ao Hotel San Clodio, o Tusa mantén o Hotel de Leiro cerrado a un mes de vencer a concesión, o Hotel San Clodio de Leiro é un exemplo máis de mala xestión do Grupo Tusa, etc., pois que ante a finalización dunha concesión que non funcionaba, pedíamos, xa desde hai máis de 6 meses, que a Xunta clarificase cal era a súa folla de ruta, que constituíse unha mesa de traballo para abordar esta cuestión, etc. A Xunta contestou que estaba trabajando en ello,
que estaban fiscalizando adecuadamente, algo que quedou demostrado, xa digo, só nos últimos meses que non era así, etcétera, etcétera. Houbo unha pregunta tamén oral en comisión, na comisión sexta, se mal non lembro, o señor Merelles, sobre a xestión disto do spa de viño, máis evasivas, e acercándose a data final, que era o pasado 31 de marzo, volvimos a insistir con espírito de control, pero tamén de impulso propositivo, de buscar unha solución para algo que é evidente que non funciona. E advertindo de que estábamos vendo que aquí había unha estrategia do Partido Popular, unha estrategia da Xunta que era deixar pasar o tempo, isto xa o vemos noutro tipo de concesións públicas, deixar pasar o tempo para, na recta final, ter unha desculpa de que non dá tempo, de que esta infraestructura ten contratado unha serie de servizos e se vai deixar a xente tirada, etcétera, etcétera, e así prorrogar o que insistimos para nós é un escándalo. E o Partido Popular e a Xunta, que xa perderon todo tipo de respeto que podían ter a este Parlamento e todo tipo de sentido da vergonza, pois finalmente pasou o que nos ten pasado outras veces, que xa este grupo parlamentario e esta deputada sospeitan de cal vai ser o modus operandi, pero sempre se superan a sí mismos e é aínda peor. Aínda peor, porque comunicaron vostedes a través dos medios de comunicación, non en sede parlamentaria, non de forma oficial a outras institucións, organismos e entidades interesadas que prorrogaban esta concesión 5 anos máis e por riba flexibilizando os intereses da empresa. Algo absolutamente escandaloso e que levamos advertindo moitos anos. Iso, pois, desde logo, parecenos que é unha absoluta vergonza. Nos xa avanzo que imos volver a insistir en pedir que o Consello de Contas audite e fiscalice esta concesión e os seus resultados. Falamos dunha concesión feita hai 25 anos, que se sufragou ademais a instalación dunha infraestructura hoteleira neste Hotel Monumento con diñeiro do erario público, con numerosos investimentos que están rexistrados no Diario Oficial de Galiza ao longo dos anos 90, con investimentos posteriores de fondos FEDER e de fondos de compensación interterritorial para a contorna e para a infraestructura do monumento, que xa iso de por sí debería traer unha reflexión sobre iso foi un adecuado uso ou non dos recursos públicos, que xa sen ir o modelo de concesión polo que optaron, xa sen cuestionar ese modelo, a cuestión é que non funcionou. Iso é absolutamente innegable. Primeiro, porque esta empresa, máis alá de que é paradigma da mala xestión hoteleira, da precarización dos traballadores e traballadoras e de exemplos absolutamente escandalosos na propia parte de Ourense, pero tamén na Toxa en outros puntos do Estado, xa fora diso, sabemos, está denunciado públicamente, que esta infraestructura, primeiro, se centrou máis na cuestión dos eventos, cando estaba destinado máis para as pernoctas, iso deriva en que habitualmente estea pechado para as pernoctas, incumpriu reiteradamente os prazos de apertura e obstaculiza o cumprimento da legislación en materia de patrimonio estatal e galega que habilitan unha serie de accesos mínimos aos monumentos que teñen a categoría de ben de interese cultural, furtando así a calquera galego ou galega ou a calquera turista de fora do noso país poder acceder, ou investigador ou o que sexa, poder acceder a estas instalacións adecuadamente. Todo isto é un absoluto escándalo e vostedes tiñan unha posibilidade. Había dúas posibilidades achegándose o 31 de marzo. Feudalismo ou futuro? E que é así de fácil de resumir? Feudalismo ou futuro? Seguir con un modelo de explotación feudal que aquí, con erario público, se financia unha infraestructura inconmensurable e non se fiscaliza que haxa unha xestión adecuada por parte dunha empresa que ten beneficios empresariais e económicos e que, polo tanto, se está lucrando de patrimonio colectivo, mans privadas están lucrando de patrimonio colectivo e podían vostedes ter fiscalizado isto, sacar unha nova concesión, son vostedes tan amantes do libre mercado e, ao final, aquí outro exemplo máis de capitalismo, de amiguetes do Partido Popular. E que non se pode resumir de outra maneira, porque é inexplicable que calquera empresa hoteleira, que calquera emprendedor ou emprendedora deste país non se puidera presentar a un concurso público cun proxecto para xestionar de outra maneira unha xestión dun hotel monumento que non funciona e que é absolutamente innegable que non funciona. Iso só ten
un nome que é escándalo, por non chamalo con algún nome equivalente a algún delito, porque de verdade é absolutamente escandaloso. E, lamentablemente, pois, ao final, pasou o que prevíamos desde o Bloque Nacionalista Galego que ia a pasar. En tempo de desconto, cando xa non había nada que facer, esa xunta que non sabe no contesta, que non sabe no contesta o Concello de Leiro, que non sabe no contesta o sector turístico e que non sabe no contesta os grupos parlamentarios, pois de repente sí que sabía que tiña preparado xa esa prórroga, pese a que é consciente de que isto non funciona, de que é unha oportunidade perdida para o Ribeiro e para Ourense e para o resto do país. Por lo tanto, é un escándalo do punto de vista da xestión, pero tamén é un absoluto escándalo do punto de vista democrático e do respecto ningún que teña este Parlamento. Moitas gracias, señora Presas. Pois ten agora o turno de Olla Benvira, a directora xeral de Relacións Institucionais e Parlamentarias, a señora Vázquez Domínguez, e doulle tamén a palabra para que poda responder a portavoz do Grupo Parlamentario do Bloque Nacionalista Galego. Moitas gracias, señor presidente. Moi bo día, señorías, e bo día, señora Presas. Mira, antes de comezar a darlle resposta a estas cuestións que vostede traslada como Grupo Parlamentario do Bloque Nacionalista Galego, quero deixar claro que así o contempla a lei, A Lei 1/1983 do 22 de febreiro reguladora da Xunta e o seu presidente di no seu artigo 3 que a Xunta de Galicia responde políticamente ao Parlamento de forma solidaria, sen prexuicio de responsabilidade directa de cada un dos seus componentes pola súa xestión. Máxima transparencia, señora Presas. Para iso estou aquí para darlle resposta. Nada de ocultación. De feito, aquí estou por parte do Goberno galego para dar resposta a unha deputada elixida polo pobo galego. Antes de entrar un poquinho tamén no fondo da reconversión deste artigo 9, convén falar dos antecedentes parlamentarios, xa que vostede, señora Presas, con data do 23 de abril do 2024, rexistrou nesta Cámara Parlamentar as iniciativas, como dixo o seu presidente, acumuladas, 2.349 e 2.350, digo, en primeiro lugar, a 2.349, copia do documento do convenio mixto de cooperación e colaboración suscrito entre a Xunta de Galicia, Bispado de Ourense, Comunidade Benedictina de Samos e o Concello de Leiro, con data do 14 de decembro de 1994 e as adendas asinadas o día 8 de novembro de 1998 e 23 de agosto de 1999. E a outro escrito, con número de rexistro 2350, a copia do contrato de xestión mediante concesión do Hotel Monumento Mosteiro de San Clodio, en Leiro, licitado para a adxudicación mediante o concurso polo procedemento aberto por parte da Xunta de Galicia. E mire, señora Presas, e xa llo digo e xa llo adelanto, e trasladamos en nome do Goberno galego as nosas desculpas, por suposto, polo pequeno retraso duns pequenos días de non respostar en tempo. Porque, mire, con data 12 de xuño do 2024, remitimos ao Parlamento de Galicia a contestación ás solicitudes de datos 2.349 e 2.350. E máis concretamente, aquí as teño, firmadas o 12 de xuño de 2024 ás 10:42 horas, tanto o número de rexistro 2.349 como o número de rexistro 2.350. E que dicía? Pois leo textualmente. No ánimo de dar cumprimento ao previsto no artigo 9.1 do Regulamento do Parlamento de Galicia, comunícase que a documentación está disponible nas dependencias da Axencia de Turismo de Galicia situadas na Estrada de Santiago, Noia, kilómetro 3, a Barcia, código postal 15.897, Santiago de Compostela. Sigo. Para a súa consulta, en horario de 9 a 2, será preciso chamar con antelación suficiente os teléfonos de contacto que non vou a deletrear aquí porque xa o coñecen, ou enviar unha mensaxe ao correo electrónico que tamén coñecen as súas señorías, para organizar o acceso á información. Así mesmo, infórmase que no momento da visita, a persoa comparecente deberá acreditar a súa personalidade exhibindo pois, o seu DNI, ao igual que a súa condición de deputado ou deputada do Parlamento de Galicia mediante a correspondente documentación. Por último, trasládase que se deixará constancia da comparecencia que se realice a través da dilixencia. Polo tanto, señora Presas, ten a súa
enteira a disposición a documentación disponible aos artigos 9 mencionados anteriormente con número 2349 e 2350 a disposición nas dependencias da Axencia de Turismo de Galicia con data 12 de xuño do ano 2024. Así que, polo de agora, máis nada, moitas gracias, señor presidente. Muchísimas gracias, directora xeral. Ten agora a palabra a señora Presas Bergantinos para plantexar calquer dúbida que teña sobre a resposta que deu o Goberno. Grazas, señor presidente. Mire, señora Vázquez, con todo o aprezo que lle teño, máxima transparencia, o seu Goberno, en xeral, pero moi especialmente, desde que chegou o señor Rueda presidente, moi especialmente nesta legislatura, o sea, non hai maior oxímoron neste país que transparencia e goberno da Xunta do Partido Popular. Non hai maior oxímoron neste país. E para iso está toda a falta de documentación que remiten e toda a falta de respostas escritas, para iso está toda a ocultación consciente que fan vostedes de datos, e recordo que incluso esta mesma semana vimos como un xornal digital neste país acabou unha información que tiveron que conseguir pola vía da denuncia da Lei de Transparencia. Ese é o modus operandi do Partido Popular. Pervirten vostedes a Lei de Transparencia, pervirten vostedes o regulamento deste Parlamento sempre que poden. E para que? Para tapar ata o último minuto as súas decisións políticas e a súa xestión política, como é o exemplo que nos trae a esta comisión que é a xestión do Hotel Monumento San Clodio de Leiro, que é un absoluto escándalo que durante 25 anos estiveron tapando a unha empresa privada, furtando a outras empresas privadas, vostedes que din que somos os demais os inimigos do empresariado, a oportunidade de poder presentarse a algún proceso de concorrencia transparente para optar a esa xestión e furtando os galegos e as galegas o cumprimento da legislación en materia de patrimonio. Así xa, por resumir, e por non entrar nas cuestións lesivas que todo isto tivo e ten e vai ter, desafortunadamente, para a comarca do Ribeiro. Porque tamén é falta de transparencia que veña aquí o Goberno galego comparecer, que se lle pregunte reiteradamente que vai pasar con esta concesión, que saiban perfectamente que lle van dar o botón de continuar, e sabíano perfectamente porque a empresa estivo contratando cuestións para o verán que ven, para o seguinte, e eventos a 2 anos vista. Saben vostedes perfectamente que era o que ian facer, simplemente non querían dicilo. Non tiñan a valentía política e a transparencia de dicir funciona efectivamente fatal esta concesión, pero danos absolutamente igual a comarca do Ribeiro, imoslle dar o botón de prorrogar porque queremos favorecer a Outusa, porque queremos favorecer esta empresa e que continúe. Iso é falta de transparencia tamén, señora Vázquez. En todo caso, insisto, pervirten vostedes o regulamento. Primeiro, coa práctica habitual de mandarnos respostas escritas, remitindo as respostas orais en comisión que non sempre teñen que ver estritamente co asunto, como fixeron cando veu comparecer o señor Merelles sobre a cuestión do espadoviño do que falaremos despois e contestaron varias preguntas do BNG e de outros grupos aducindo a esa comparecencia na que non se responderon esos datos, non se responderon esas preguntas. E segundo, manipulan vostedes tamén a realidade, porque se está todo tan ben contestado, porque eu como deputada puiden reconvertir estas preguntas por escrito que xa estaban reconvertidas en preguntas escritas como preguntas orais nesta comisión. Pois pola súa falta de transparencia. Que pasa? Que esta vez estiven un pouco máis hábil que a anterior. E vostedes estiveron un pouco menos hábiles, porque a anterior vez que eu quixen reconvertir a falta de resposta da Xunta de Galiza nunha pregunta oral nesta comisión, sabe vostede perfectamente que 10 minutos antes da mesa da comisión terceira, vostedes enviaron unha pseudo-resposta. Porque unha pseudo-resposta, que é o seu novo modelo de pedirlle aos deputados e deputadas que vayamos de excursión a distintas instalacións da Xunta de Galiza con preaviso e moitas veces con acompañamento de funcionario e funcionaria pública incluído, con prohibición de copiar documentos, a ver selectivamente o que vostedes consideran. Pero iso non é transparencia, señora Vázquez, non é transparencia cando falamos dun documento que, ademais, se estivera asinado hoxe, e non nos anos 90, xa sería obrigatorio que teria que estar disponibilizado digitalmente. Polo tanto, poden pervertir vostedes a realidade o que consideren, poden intentar manipular a realidade como estiveron manipulando a xestión do Hotel Monumento de San Clodio. Pero a realidade é que
son vostedes o goberno menos transparente da historia deste país, o goberno que menos respetou o Parlamento neste país, o goberno que menos respetou as alternativas da oposición neste país e o goberno que máis está maltratando ademais a comarca do Ribeiro porque había unha oportunidade histórica de pasar do feudalismo ao futuro e vostedes decidiron favorecer selectivamente a unha empresa que non cumpre os criterios de concesión e nin sequera teñen a valentía de vir aquí dar resposta sobre esa decisión e sobre esa xestión. Pero xa lle digo que esta non vai ser a última vez que preguntemos por esta cuestión. Moitas gracias, señora Presas. Pois damos por finalizado este punto e pasamos co seguinte, o punto 2.3, tamén pregunta do Grupo Parlamentario. Perdón. Para responder, para aclarar as dúbidas da señora Presas, ten vostede a palabra, señora Vázquez Domínguez. Moitas gracias, señor presidente. Non se preocupe. Señora Presas, vostede pide documentos, non pide resposta. Vostede neste artigo, no artigo 9, 2349 e 2350, voulle ler exactamente o que pide. Copia do convenio mixto de cooperación e colaboración suscrito entre a Xunta de Galicia, Bispado de Ourense e Comunidade Benedicina de Samos e Concello de Leiro, con data 14 de decembro de 1994 e adendas asinadas os días 8 de novembro de 1998 e 23 de agosto de 1999. E número de rexistro 2350, copia do contrato de xestión mediante concesión do Hotel Monumento Mosteiro de San Clodio, en Leiro, licitado para adxudicación mediante concurso e polo procedimento aberto por parte da Xunta de Galicia co número de DOGA número 9 de 14 de xaneiro de 2000. Home, señora Presas, anos 90, estou a falar, non estamos falando nin de 5 folios nin de 500. Estamos falando dun volumen de documentación e que por parte do goberno galego se lle deu para cumprir transparencia absoluta de que se comunicase e que estará disponible nas dependencias da Axencia de Turismo de Galicia todos os documentos que vostede solicitou a través do artigo 9. Todos, absolutamente todos. Estes dous que leí é o que procederemos despois ao seu debate. Por parte do Goberno galego, pois máxima transparencia para dar cumprimento ao artigo 9 do Regulamento do Parlamento de Galicia. Teña total seguridade, que máxima transparencia. Pero, mire, se quere, podemos compararnos pois mira, con outro Parlamento, co Parlamento de Cataluña. Que, mire, se facemos unha comparación, ese Parlamento, o Parlamento de Cataluña, limita os artigos 9 aos diputados e ás deputadas que forman parte e que foron elexidos polo pobo catalán. Sin embargo, aquí, no Parlamento de Galicia, non se limita ningún tipo de solicitude de documentación ao goberno galego. Máxima transparencia. Fala vostede de ocultación. Podemos falar de transparencia e compararnos co bipartito. Artigos 9 contestados na época do bipartito, 67%. Artigos 9 contestados na actualidade, 76,32%. Creo que hai unha marxe máis que suficiente de máxima transparencia e dar contestación ao máximo a todos os documentos que se... Por favor, non dialoguen. Sigo con o resto de... Transparencia. No dialoguen. Continúe, señora Héctor. Transparencia máxima. Levamos menos de un ano da formalización do goberno galego. Ainda non se fixo un ano. Leva comparecido o goberno galego en Cámara Parlamentaria, de conselleiros e conselleiras, máis de 20. En 20 ocasións compareceu un membro do goberno galego para dar conta de todas as liñas que está a pôr en marcha. Podíamos seguir comparando e podíamos decir absolutamente varias comparacións con outros, pero non vou a chegar a ese extremo, señora Presas. Eu volvolle a instar a que teña coñecemento desta documentación, foille remitida a contestación para que vostede poida acudir ás dependencias da Axencia de Turismo de Galicia, e, por suposto, darlle todo tipo de documentación que vostede solicitou tanto no artigo 2349 como no artigo 2350. Máxima transparencia porque aí ten a documentación, pasaron 10 meses e vostede aún aínda non acudiu ás dependencias da Axencia de Turismo de Galicia. Mais nada, moitas gracias. Moitísimas gracias, señora Vázquez Domínguez. E agora sí, pois xa continuamos co seguinte
coa seguinte pregunta do orde do día a 2.3, rexistro 2401, formulada polo Grupo Parlamentario do Bloque Nacionalista Galego, para o cal ten a palabra a señora Presas Bergantiños. Ben, eu xa o que me quedaba por oír neste Parlamento é que la culpa es de Cataluña, en fin, Cataluña peor. Sempre o Partido Popular buscando con quen compararse, pois o próximo será que se comparen vostedes cun país no que non haxa Parlamento, xa directamente, para venderse como os adalices da democracia. Miren, señorías do Partido Popular, é que non cuela. O sea, son o goberno galego que máis obstaculizou a labor de control e de impulso parlamentario da oposición na historia. Non lles gusta escoitalo, pero van ter que escoitalo, porque non nos imos calar desde o BNG, non nos imos calar co pitorreo que están tomando este Parlamento. Non o pensamos facer, pero nin nesta cuestión concreta que vai seguir vindo a esta Cámara nin con outras. E xa que se desculpen vostedes nas comparecencias meeting do seu goberno, mire, pois, para que acabamos de ter, podían vostedes tela forrado e iso non restar, por exemplo, capacidade de impulso dos grupos. Claro, porque agora vostedes están en fervor de comparecencias. Parécenos estupendo. Benvido sexa cando o goberno galego quere vir comparecer en comisión. Agora, son vostedes tan demócratas, son vostedes tan transparentes, son vostedes tan interesados porque funcione este Parlamento que eu fagolle unha proposta a vostede como directora xeral de Relacións Parlamentarias e o grupo parlamentario que tan atento está neste debate e que tan preocupado está por esta cuestión e que ten representación na Xunta de Portavoces directa, pois entón cheguemos a un acordo. Cando veñan comparecer vostedes que non se xa custa de que resten capacidade de control e impulso ás forzas políticas, porque nesta comisión este grupo só puido incorporar de forma ordinaria unha iniciativa, o resto foron de forma extraordinaria, porque vostedes, cando veñen comparecer, restan capacidade de impulso aos grupos parlamentarios. Polo tanto, pois esa é a realidade, por moito que vostede a pervirtan. Igual que pervirten a realidade das respostas por escrito, porque, insisto, o habitual no goberno galego nunhas consellerías máis ca outras é directamente contestar medio párrafo de outra cuestión que non se pregunta. Eu podo poñer exemplos dúcias. Artigos 9 de proxectos estratégicos de fondos europeos que se pedía ao proxecto estratégico un resumo do mesmo e que se contestaron máis de 100 artigos 9 na pasada legislatura co mesmo parágrafo, e incluindo despois un parágrafo novo dicindo unha xeralidade. Claro, despois temos que adiviñar os demais cal vai ser a concreción dos proxectos concretos que se venden como unha fibra de liocel e despois resulta que é unha macrocelulosa. Logo temos que ter os demais capacidade de inventiva e adivinación antes de que apareza despois das eleccións galegas publicado no Diario Oficial de Galiza. Iso é unha tomadura de pelo. Como é unha tomadura de pelo que haxa un contrato, que haxa un prego de prescripcións técnicas para esa chapuza de máis de 2 millóns de euros que foi o Spa do Viño de San Clodio de Leiro que axudicaron casualmente a mesma empresa que xestionaba o Hotel Monumento, aducindo ademais que era unha gran oportunidade porque ia facilitar moito, que estivo pechado reiteradamente, que veu o señor Merelles aquí a non contestar as preguntas orais en comisión nas que concretamente se pedían datos específicos deses incumprimentos e se deron evasivas, en teoría había unha avaría, iban inmediatamente, iba a ser ipso facto, inmediatamente. Lo que pasou despois te sorprenderá, como di o meme, pois seguiu pechado, acabou a concesión en decembro pechada. Este grupo parlamentario preguntou reiteradamente, oralmente, por escrito, que ia acontecer con esa concesión. A Xunta non contestou o Concello de Leiro tampouco, e temos a contestación nun xornal hai 2 días, na que vostedes, despois tamén de que este xornal preguntara reiteradas veces, din que se vai sacar unha nova licitación porque xa venceu e xa claro, non deberon estar tan hábiles en decembro, a persoa encargada de darlle o botón debía estar de datas natalicias, entón, claro, como xa pasaron máis de 3 meses desde que acabou esa concesión,
pois xa deben ter vostedes un pouco de vergonza e como aquí houve fondos europeos deben de ter un pouco de medo a que alguén os audite e se descubran os chanchullos do Partido Popular, entón decidiron, en vez de darlle o botón de que todo siga igual, sacar unha nova licitación, pero terán que dar vostedes explicacións de por que, despois de 2 millóns de euros de investimento, isto foi unha absoluta chapuza desde a súa inauguración e desde a súa adxudicación no 2018, sospeitosamente a mesma empresa. Polo tanto, esta é unha cuestión na que tampouco hai argumentos para que non se remita por soporte digital ou por soporte escrito esa información. Nos hai algún deses documentos que solicitamos que puidemos ter coñecemento do mesmo. Somos conscientes de que non é un volume alto de páxinas, non é unha preocupación medioambiental o que pode haber detrás do goberno do Partido Popular ou un racaneo de imprimir folios. Existen métodos digitais. Como se pode explicar que algún documento que ocupa unha carilla o Partido Popular non queira remitir os grupos parlamentarios para dar evasivas de que vayamos de excursión ás instalacións da Xunta no lugar de dar a información que se pide e facilitar a labor democrática de control do goberno? Só se pode explicar dunha maneira, obstaculizar o labor dos grupos da oposición e intentar favorecer que non se descubra esa absoluta vergonza. Millóns de euros de investimento público en termalismo, pois igual que pasou, tamén poderíamos mencionar outros casos escandalosos do mesmo Concello e da mesma provincia, e o Partido Popular mirando para outro lado no lugar de fiscalizar para que sirven os euros que gastan dos orzamentos públicos dos galegos e galegas, porque non é un orzamento do Partido Popular, é un orzamento dos galegos e das galegas. Nada máis e moitas grazas. Muchísimas gracias, señora deputada. Pues ten agora a palabra a señora Vázquez Domínguez para dar resposta ao grupo parlamentario. Moitas gracias, presidente. Señora Presas, volvemos a falar de outra reconversión do artigo 9 e volvo ya a volver a falar, non creo que merece a pena, deses antecedentes parlamentarios. Por vostede rexistrou precisamente con data 24 de abril de 2024 na Cámara Representativa dos Galegos e das Galegas precisamente a copia de cada unha das memorias anuais de actividade e xestión do servicio presentadas á Xunta de Galicia por parte da adxudicataria Hotel San Clodio, do Spa e Centro de Viñoterapia do Mosteiro de San Clodio de Leiro. Trasladamos, e volvo a remitir, as desculpas por ese pequeno retraso que foron exactamente de poucos días, e con data 12 de xuño de 2024 remitimos ao Parlamento de Galicia a contestación ás solicitudes de datos número de rexistro 2401. E leo novamente e textualmente co ánimo sempre de dar cumprimento ao previsto no artigo 9.1 do Regulamento do Parlamento de Galicia, comunícase, neste caso, a deputada Noa Presas Bergantiños, que a documentación está disponible nas dependencias da Axencia de Turismo de Galicia situadas na estrada de Santiago, Noia, kilómetro 3 a Barcia. E que para a súa consulta en horario de 9 a 2 será preciso, evidentemente, chamar con antelación para que teña a documentación á súa disposición, señora Presas. Porque, mire, vostede solicita información e o Goberno galego dalle resposta a través da documentación a súa enteira disposición para que a vaya a ver, para que a vaya a analizar, para que poida contemplala, insisto. Non cuela, señora Presas, non cuela que vostede estuvo falando de todo menos da información que se lle estuvo á súa disposición e vostede durante 10 meses nin siquiera acudiu por aí. Entón, eu creo que se lle deu totalmente resposta, que por parte do Goberno galego hai unha clara transparencia, non vou a entrar absolutamente en nada máis, simplemente que teña en conta que está á súa disposición con data de 12 de xuño de 2024, 10 meses, se facemos a conta, ata o día de agora. E polo de agora, máis nada, moitas gracias. Muchísimas gracias, señora directora xeral. E agora o turno da señora Presas Bergantiños para formular as dúbidas que teña. Non se preocupe, señora Vázquez, que se lle gustan máis as preguntas, pois teremos que dedicarnos a reconvertir todas as preguntas. Pero, insisto, este artigo 9 ven a esta comisión porque foi cos procedimentos que temos nesta Cámara e os que nos podemos acoller os deputados e deputadas, reconvertido en pregunta escrita, non contestado novamente e por iso pode vir a esta comisión.
E van seguir vindo, porque, insisto, hai unha obstaculización do goberno galego á labor dos deputados e deputadas, porque o espírito do artigo 9 a súa concreción non é que se conteste por sistema automáticamente que vayamos de paseo polas dependencias da Xunta, é que se remita información, neste caso algunha que está digitalizada, que eu sei que está digitalizada, vostede sabe que está digitalizada, e sabemos as dúas perfectamente que se non se remite aos deputados e deputadas é para obstaculizar esa labor, para dificultala. Igual que se contestan preguntas escritas con vaguidade, porque se lle gustan esas preguntas escritas, pois traeremos máis preguntas escritas reconvertidas na medida da posibilidade que teñamos de facelo, porque tampouco se facilitaron datos concretos que se pediron sobre o spa do Viño. Temos pedido o historial de incumprimento do período de apertura, os datos de en que períodos abriu e pechou ao longo dos últimos anos desde que empezou a funcionar, de horas, de que actuacións impulsou para verificar o cumprimento do acordado, se foi comunicado algún peche por escrito á Axencia de Turismo de Galiza e cantos autorizou e cantos non, se consideran que cumpriron as encomendas en materia de promoción termal e turística da zona, se houbo algunha desas campañas as que obriga o documento de concesión, porque este, como sí que é público e está obrigado a estar colgado por lei, sí que se pode consultar. Se presentou a empresa en tempo e forma cada unha das memorias anuais de actividade de xestión. Isto ten que contestarlo a Xunta especificamente, non se pode adiviñar vendo a memoria. É o propio goberno galego quen ten que ter na súa información en que momento tiña que terse presentada e quen pode verificar como foi enviada esa memoria ou non e se foi enviada en tempo e prazo. Iso non se adiviña vendo o documento, señora Vázquez. Polo tanto, insisto na cuestión de fondo, aquí hai dúas cuestións escandalosas. Unha é, como telón de fondo, a obstaculización que fai o goberno galego o labor dos deputados e de deputadas, obstaculización que vai desde a perversión do regulamento deste Parlamento, o abuso da súa aplicación, a sortear na medida posible a dación de contas e de documentación e que chega incluso a cando, en vez de vir responsables políticos directos das áreas das que se preguntan, ten que vir vostede cubrir o papelón, señora Vázquez. Entón, insístolle en que iso non nos vale, non nos vai servir e imos seguir insistindo en que se respete a labor dos grupos parlamentarios. E, en segundo lugar, é escandaloso tamén polo tema e o asunto concreto que se trata, que son dúas concesións públicas despois de importantísimo diñeiro público investido por parte do goberno galego, diñeiro que non é de ninguén, que é de todos os galegos e galegas, algúns comprometidos ademais por fondos europeos e que non se fiscalizan os incumprimentos. Faise unha concesión favorecendo intencionadamente a unha empresa, así calquera é empresario, e non se fiscaliza que se cumpra con esa concesión. E insisto, sen entrar no modelo de que nos guste máis ou menos ese modelo de concesión, eses proxectos en concreto, a cuestión é que non se fiscalizan, non se auditan e non fan vostedes o seu labor de goberno, que é velar polo interese dos galegos e das galegas. Polo tanto, lamentando que, unha vez máis, nesta cuestión, a Xunta esperara a abril de 2025 a anunciar unha nova licitación no lugar de facer os seus deberes en decembro de 2024 e que isto puidese estar operativo xa desde o mes de xaneiro, tiña que ser unha vez máis a denuncia da oposición e a denuncia que hai desde os distintos colectivos sociais desde Leiro, que faga que vostedes movan o cu e fagan o seu traballo e vayan sacar unha nova licitación desta cuestión. Unha nova licitación porque nesta ocasión non poden axudicala a dedo. Veremos a quen o dan. Eu podo xa facer e con isto remato, xa podo unha vez máis, como funcionou en tantas outras veces, facer de dotes adivinatorias e previr nesta comisión que seguramente sexa para Outusa esa concesión. Oxalá me equivoque e oxalá dentro de 3 meses teña que dicir nesta comisión que afortunadamente foi para outra empresa que se presenta abrindo unha oportunidade de futuro a ese spa do Viño que ata o momento non funcionou e custou, insisto, 2 millóns de euros os galegos e galegas. Nada máis e moitas grazas. Moitas grazas, señora Presas. Pois ten a palabra a señora Vázquez Domínguez para responder ao Grupo Parlamentario do Bloque Nacionalista Galego. Moitas gracias, señor presidente. Señora Presas, vamos a resumir. Voulle facer un resumen moi rápido. Vostede solicitou polo artigo 9
co número de rexistro 2401 a documentación, exactamente a copia de cada unha das memorias anuais de actividade e xestión do servicio presentadas á Xunta de Galicia por parte da Xudicatura. O Goberno galego respondeulle 12 de xuño de 2024, repito novamente, para que vostede acudira ás dependencias da Axencia de Turismo de Galicia para que tiña a súa dispor a documentación disponible e 10 meses despois vostede non foi. Ese foi o resumen claro. Desde logo non terxiverse a realidade en decir que non houbo transparencia. Transparencia máxima. Acábase de dar contestación 12 de xuño de 2024, 10:42 horas, co rexistro da Dirección Xeral para trasladar dita información. Creo que fun bastante transparente en darlle resposta a cada unha das cuestións que vostede plantexou, por suposto, a toda a contestación e a información que ten que ir vostede ir ver en situ, igual que fan o resto de parlamentarios que nos solicitan documentación, se así se lle pon disponible para que vostede, por suposto, teña a documentación in situ. Creo que, polo de agora, non teño nada máis que engadir. Máis nada, e moitas gracias, señor presidente. Pois moitísimas gracias, señora directora xeral, e xa con isto, antes de nada, agradecerlle a súa presencia nesta comisión, a súa colaboración, que, como sempre, pois é un auténtico prazer, e xa sen máis, ao ser aprazada tanto o punto 2.4 como o 2.5, pois xa damos por rematada esta comisión, para o cual levantamos a sesión. Máis nada, moitas gracias.